Boa tarde. Reanudamos a sesión coa moción do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Olalla Rodil, sobre o modelo de coidados para as persoas maiores e a modificación da normativa que regula os ratios de usuarios por cada profesional de atención directa nos centros residenciais. Non se presentaron emendas. Para formular a moción ten a palabra a señora Rodil. Grazas, presidente. Boa tarde a todas e a todos. Lembrarán que dicía a conselleira na interpelación que formulábamos desde o BNG a pasada semana que pedíamos o seu cese por facelo ben. Literalmente dixo: mire, señora Rodil, esta mesma mañá, non me extraña, a min tampouco, o Bloque Nacionalista Galego pediulle ao presidente da Xunta o meu cese por facer o meu traballo, por facelo ben. Curioso concepto de facer ben as cousas e de facer ben o seu traballo ten a conselleira de Política Social. E facelo ben non actuar nunha residencia na que había gravísimas irregularidades até que ordenou a Inspección de Traballo pechar o centro como aconteceu en Amoeiro. É facelo ben que neste país haxa persoas maiores en situación de desnutrición, sen asear, comendo leite e patacas como único menú, como deu testemuño a Garda Civil. É facelo ben que haxa traballadores explotados en situación de irregularidade traballando nun centro de servizos sociais en Galiza sen que a Xunta faga nada. Non sabía a Inspección de Política Social, cando entrou nesa residencia de Amoeiro o 8 de setembro, que ali estaba acontecendo. É un absoluto escándalo, un despropósito, pero sobre todo é algo inadmisible que nunha democracia avanzada, que nun país como o noso en pleno século XXI poida acontecer algo semellante ao que se descubriu en Amoeiro. E non é a primeira vez que pasa. Non é a primeira vez que pasa. Trouxémolo desde o Bloque Nacionalista Galego noutras ocasións. A de Xinzo de Limia, que se pechou apenas unha semana máis tarde, e antes Pazos de Borbén, con 5 persoas pechadas nun alpentre para que Inspección de Traballo non vise que tiñan máis residentes nesa residencia de Pazos de Borbén que prazas autorizadas, unha residencia de maiores concertada con 22 prazas pola Xunta de Galiza. Cando a empresa privada copa un servizo público, como acontece no sector das residencias, onde máis do 80% das prazas ou son privadas ou están privatizadas, pasan estas cousas, que as empresas queren maximizar os beneficios a costa do que sexa, especialmente a conta dos dereitos das traballadoras e do benestar das persoas usuarias. Que pasen estas cousas, como en Amoeiro, como en Xinzo de Limia, como en Pazos de Borbén, como en todas as residencias de Domus Vi, como puidemos comprobar directamente, con moito esforzo e con moito traballo, deputadas e deputados do Bloque Nacionalista Galego durante a pandemia, que pasen estas cousas non é facelo ben, que pasen estas cousas e non facer nada. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego pedimos a semana pasada o cese da señora García á fronte da Consellería de Política Social e hoxe pedimos que se remitan as actas e os informes dos servizos de inspección en Amoeiro e en Xinzo. Se non hai ningún problema, se todo está ben, se fixo todo estupendísimamente, non haberá ningún problema para que este Parlamento coñeza eses informes e actas de inspección nos casos de Amoeiro e Xinzo de Limia, pero tamén para que o conxunto da poboación deste país saiba que é o que fixo a Xunta de Galiza nestes casos en concreto e tamén naqueles outros que temos solicitado ao longo desta legislatura acceso ás actas, aos informes e aos expedientes sancionadores se for o caso. Eu quero lembrar que a Xunta de Galiza ten por lei a obriga de velar polos dereitos das persoas usuarias nas residencias e en calquera outro servizo de carácter social independentemente do modelo de titularidade ou de xestión destes centros, sexan residencias públicas, privadas ou medio pensionistas. Porque, señoría, resulta cando menos difícil de entender que o 8 de setembro haxa unha inspección de política social en Amoeiro, que non pase absolutamente nada e que un mes despois, o 2 de outubro, se decrete o peche dese centro por orden da Inspección de Traballo
que é outra administración, non é a Xunta de Galiza e da Garda Civil. Entreguen as actas e os informes de inspección dos últimos 5 anos a esta Cámara, os de Amoeiro, os de Xinzo e os de todas as solicitudes de documentación que temos formulado desde o Bloque Nacionalista Galego. Eu pregúntome por que non o fan. Eu levo con un artigo 9 rexistrado solicitando acceso a actas, informes de inspección e expedientes sancionadores se for o caso desde que iniciou esta legislatura, que é o que oculta o Goberno do Partido Popular, que é o que intentan tapar, señorías, o ben que o están facendo. Porque se todo está ben, que é o que non se pode saber? A estupendísima xestión do Goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza. Pedimos hoxe con esta moción desde o BNG transparencia, dereito de acceso á información pública, información extremadamente valiosa, porque falamos de centros de servizos sociais donde residen persoas maiores, persoas extremadamente vulnerables en moitos casos porque son grandes dependentes ou mesmo nalgúnas ocasións están privados da capacidade para obrar e decidir por si mesmas. Dereito á información, transparencia e máis persoal nos servizos de inspección da Consellería de Política Social. Concretamente pedimos duplicar o número de inspectores da Consellería. Acaban de entrar os orzamentos para 2026 e de novo vemos como o corpo do Servizo de Inspección da Consellería de Política Social ten 26 persoas inspectoras para atender máis de 6.000 centros dependentes da Consellería de Política Social, non só para atender as residencias de maiores ou os centros de día ou as casas do maior, para atender todos os servizos vinculados á protección de menores, servizos de atención á infancia, servizos de atención á dependencia e calquera outro servizo de carácter social. 26 persoas para cubrir e inspeccionar, velar pola garantía dos dereitos fundamentais e o correcto funcionamento de máis de 6.000 centros e servizos sociais, a maior parte, por certo, dese corpo inspector en comisión de servizos. Como van facer o seu traballo os inspectores e as inspectoras de política social nestas condicións? Fagan a división de cantos centros de servizos sociais e corresponde a cada inspectora e a cada inspector. E ademais de ter que asumir esa sobrecarga de traballo, teñen que pelexar, como elas e eles mesmos denunciaron, contra a propia Xunta de Galiza para poder facelo. Lembrarán como denunciaron eles mesmos. Inspectores acusan a política social de filtrar a centros de maiores a data das visitas e a Xunta di que menten. Que fixo a conselleira de Política Social? Investigar a denuncia que presentaran as propias inspectoras e os inspectores dependentes dela. Investigar se era certo que se estaba advertindo e alertando a centros dependentes de servizos sociais, a residencias de maiores, a centros de día, de que se iban facer inspeccións. Que fixo? Investigar a denuncia? Non, perseguir a quen denunciou. Política Social abre expediente ao persoal que denunciou a filtración das datas de inspección ás residencias. É de xulgado de garda, pero para leválos ao xulgado a vostedes. Señorías, sacan tanto peito e teñen tantas veces ao persoal público na boca para intentar tapar con iso a súa incompetencia e a súa neglixente xestión, pero despois vemos, cando rascamos un pouco fora da propaganda, en que condicións ten que traballar ese persoal público para poder desenvolver o seu traballo e cumprir coas súas obrigas laborais. Galiza precisa máis e mellores servizos de atención ás persoas maiores e iso pasa tamén, que é a segunda parte da moción que hoxe presentamos desde o BNG, por garantir boas condicións de traballo do persoal inspector e, sobre todo, das persoas que sosteñen co seu lombo os coidados e a atención das persoas dependentes nas residencias, por coidar a quen coida. Non se pode ter a maior parte das traballadoras das residencias, falamos de 12.000 traballadoras das residencias privadas, insisto, a maior parte, por non decir a práctica totalidade das residencias que existen en Galiza, cun convenio caducado desde hai máis dunha década, cobrando menos do salario mínimo interprofesional, só chegan a raspar ese SMI as que teñen 15 ou 20 anos de antigüidade e moito menos con ratios de persoal que deixan unha atención de unha persoa auxiliar por cada 10 ou 12 persoas usuarias e en quendas de noite 2 persoas soas para atender centros residenciais con 152 persoas usuarias dependentes. Todo isto regado con máis de 100 millóns de euros públicos ao ano que fan directamente responsable a Consellería
de Política Social, o Goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza, das condicións e da situación na que están traballando estas mulleres. E todo iso cunha Xunta, cun Goberno do Partido Popular mirando para outro lado e cunha conselleira que é incapaz nin sequera de recibir a esas traballadoras que o único que intentan é poder facer o seu traballo en condicións dignas e non de precariedade. Unha batería de propostas, con isto remato, para dignificar os cuidados, a atención residencial que reciben moitísimas persoas no noso país e, sobre todo, para garantir o dereito a coñecer, o dereito a saber que é o que está acontecendo neste país e dar resposta cumprida e necesaria resposta á pregunta que formulábamos hai unha semana: cantos amoeiros máis haberá neste país? Máis nada. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Boas tardes, señorías. Bueno, en datas recentes, como seguramente saben todos vostedes, a Xunta viuse obligada a pechar dous centros de atención aos maiores na provincia de Ourense, unha en Cerval, no concello de Amoeiro, e outro encima de Ribeira, no concello de Xinzo de Limia. Detectáronse graves deficiencias na atención aos maiores que ali estaban residindo e, desde logo, pois, de ser certas as afirmacións que se fixeron en prensa, facéndose eco das denuncias e da inspección, lóxicamente é algo inadmisible. Queremos pensar que esa non é unha forma máis de discriminación da provincia de Ourense. Non queremos pensar que eso sexa que esas deficiencias de control, esas deficiencias de inspección, esa falta de control por parte dos servicios pertinentes da Xunta de Galicia nesa clase de centros sean exclusivos da provincia de Ourense. Non queremos pensar que o grado de discriminación chegue a ese punto e inclinámonos a pensar máis ben que esas deficiencias na inspección e no control son comuns ao resto da comunidade autónoma, como tamén se falou en outros casos en datas non moi lexanas. Lóxicamente, pensamos que nunha situación de servicio óptimo eso non se houbera nunca producido. É peligroso que se detectase como consecuencia de denuncias particulares, de denuncias privadas. Eu aquí paro a pensar aquilo que se decía moitas veces nas películas de vaqueiros, non? Van os vaqueiros por zona de indios e decía un outro: si ves un indio, si ves un, é que hai 1000 detrás das pedras, non? E aquí faime pensar algo parecido. Si se detectaron 2 casos, temos que ter medo ou temos que temer que poda haber moitísimos máis que non se detectan, non? Sobre todo si fose certo, que quixera pensar que non, pero todos sabemos que onde non hai control hai fraude, ou onde non hai control suficiente hai fraude. Esa é unha máxima que se repite sempre nos entornos das auditorías e de todo control. E lóxicamente, pensamos que os servicios de inspección da Xunta de Galicia non son suficientes na medida en que temos tantos centros públicos e de xestión privada con esa clase de servicios. Os servicios de inspección terán que ser moito maiores do que son, traballar con moita máis frecuencia da que traballan e, desde logo, traballar dun xeito que non dé lugar a sospeitas en caso de filtracións ou de avisos de datas de inspección por parte de ninguén. Esa é unha cousa que non queremos pensar, pero que, bueno, os que estamos na sesión pública
Pois coñecemos casos así a veces noutros servicios, desgraciadamente. Os que traballamos na xestión pública, no caso concreto, por exemplo, dos concellos, temos constancia a veces de que existen esa clase de chivatazos, como se di no argot común, no ámbito de outras cousas, de licencias, de actuacións da policía local e cousas así. Entonces, bueno, lóxicamente somos realistas e pensamos que esas cousas poden pasar, e precisamente por eso se diseñan os sistemas de control e de inspección, porque se diseña, se crean esos servicios e se crea esa normativa, é porque o legislador sabe que poden pasar esas cousas. Entonces, é inadmisible que pasaran eses dous casos concretos dos que falamos, de Cervada en Amoeiro e de Cima de Ribeira en Xinzo de Limia. É realmente, non sei como calificalo, pero é realmente preocupante que pode ser síntoma de algo máis grave e máis profundo, se pode ser síntoma de que esas situacións se poden estar dando en moitos outros lugares e, polo tanto, os servicios de inspección da Xunta de Galicia ten que incrementar a súa eficacia, o seu número de efectivos, a súa forma de traballar, que non pode haber filtracións nas labores de inspección, e, desde logo, tamén hai outra cuestión importante que é o xeito en que traballan pois as traballadoras, digo traballadoras porque habitualmente son traballadoras mulleres, inda que tamén existe pois homes facendo esa labor, en moitos casos puramente vocacional. Eu teño a miña nai nunha desas residencias, xa o meu pai estuvo cando ainda non falecera, e coñezo de primeira mão a imensa labor que fan esas traballadoras que están exixindo con toda a xusticia desde moitos foros a regularización das súas circunstancias laborais adecuadas ao que deberían ser as circunstancias laborais do siglo XXI, non? Lóxicamente son traballadoras que teñen que ser recibidas, elas ou os seus representantes sindicais, por parte da administración pública pertinente para reconducir ou rediseñar os seus marcos laborais, os seus as súas normativas que rixen a súa situación de traballo, os seus convenios, etc. E, desde logo, probablemente tamén fagan falta cambios normativos que fagan que non teñan que traballar nesas condicións, non vou dicir de esclavitude, porque sería unha palabra demasiado forte, pero nesas condicións tan duras de ter que atender a un número moi superior de persoas dos que serían desexables para unha atención correcta durante demasiadas horas, etc. Por lo tanto, ese é o que lles tiña que decir, e, desde logo, a Cámara debería coñecer o contido dos expedientes de inspección que teñen tido lugar e, desde logo, os que podían aparecer no futuro, por cuestións obvias, non? Nada máis, moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Longueira. Gracias, presidente. Boa tarde. Bueno, eu creo que non é nada descabellado, señor Ojea, decir que isto é unha esclavitude. Non se preocupe polo término porque non está fora da realidade, mas desgraciadamente máis ben está dentro da realidade. E basicamente porque o que hoxe vimos a votar aquí, ou vimos a falar aquí con esta moción, sobre todo o reflexo dunha involución dos servicios sociais. O dixemos en algún pleno anterior ou comisión, isto está periclitado, como dicía un compañeiro meu, no sentido de que estoupou o SAF e moitos outros dos servicios da lei de dependencia, e iso está producindo que haxa unha involución, algo que non vimos ata o de agora ou que eso se sospeitaba e que de alguna maneira hoxe salta á vista. Eu sei que non o van a recoñecer, que van a falar de outro tipo de cuestións, pero, basicamente, isto é unha involución en toda regla. E vou a comenzar con un exemplo, afortunadamente, máis suave do que se falou hoxe aquí, do que se falou agora aquí, pero despois pasaremos ao caso de Amoeiro e de Xinzo.
Costa da Morte, unha veciña da Costa da Morte, solicitou a dependencia para a súa nai fai algo máis de 2 anos. Fai uns meses veulle concedida. Na propia carta desa comunicación dicíanlle que tiña dereito a 7.000 euros aproximadamente, que a partir de agora tiña o famoso bono para cuidados na casa. Claro, esos 7.000 euros non os vai a cobrar nunca, porque ninguén lle dixo que durante todo ese tempo de espera tiña que ter contratado unha empresa regularizada co servicio, ou co Concello en concreto, ou co Servicio de Axuda no Fogar, unha empresa que estuvera, por así decirlo, dentro das empresas que traballan en Axuda no Fogar e, polo tanto, tiña que ter unha factura. Eso, para empezar, é dicir, o que están é dicindo non pleiten vostedes, que vostede ten recoñecido este dereito, pero non o vai a poder cobrar porque ninguén lle dixo que tiña que ter antes unha factura para poder cobralo. Se a partir de agora tome os máis de 400 euros e fago o que queira co que pode. E iso é unha das realidades que está a acontecer. E iso é desinformación, basicamente porque xa o dixemos aquí, Galicia é unha das comunidades que menos informa aqueles que son posibles dependentes dos seus dereitos. Evidentemente non teñen vostedes ningunha vontade de aumentar esa información porque terían máis demanda, como é evidente, pero é o que está a acontecer. E logo temos este terrible caso, tanto das vivendas de Jardín de Amoeiro como da residencia San Gabriel de Xinzo de Limia. Fainos pensar que estamos nunha situación decimonónica, algo que non víramos máis alá das novelas de Charles Dickens, pouco máis ou menos, pero que nos sitúa ante unha irresponsabilidade manifesta. Unha irresponsabilidade manifesta por parte da Xunta de Galicia. E hai unha maldade en todo isto, e é unha maldade que ademais tamén se está poñendo de manifesto a través de como estamos pensando os cuidados dos maiores. Estamos pensando, e ninguén nos quere sacar dese error, en almacenalos en grandes residencias, en non lugares alonxados de todo o mundo, alonxados dos seus centros de referencia e o menos visible posible. E iso é a práctica que nos está levando hoxe en día a través da Consellería de Servicios Sociais. Sobre todo porque estas persoas xa non teñen utilidade marxinal, son un gasto. E como non somos capaces de quitarle a utilidade marxinal, pois entonces mellor que non aparezcan dentro do sistema productivo, que estén o máis afastadas posibles. Pero claro, despois están dentro dese conglomerado, que non son as grandes, que son as privadas, ese conglomerado que depende das inspeccións da Xunta de Galicia. Inspeccións Vox Populi, que sabemos que se lles avisa con anticipación cando van a ir os inspectores ás privadas. Os directores adoitan ter unha chamada dicindo que tal día, tal hora vai a inspección. Amigo, pero neste caso saltaron outras alarmas e non foi a inspección a que foi a avisar, senón que foi unha denuncia que fai que os pille por sorpresa e desgraciadamente nos encontremos con ese escenario cruel, por non darlle outro calificativo. E máis, inspectores que no seu día, como xa se dixo, se atreveron a denunciar esta praxis, foron apartados, foron expedientados pola propia Xunta de Galicia. Entón, pois, claro, se isto non é unha involución, se isto non é unha explosión en toda a regla do sistema, eu non sei o que podemos pensar de todo isto. Ademais, hai outra terceira pata, que é o persoal, pero non só o persoal que está en dependencia, os que están en menores, os que están en discapacidade, todo ese persoal que está, me van a permitir a expresión, polo caldo en moitas ocasións, moitos deles vocacionais, outros evidentemente traballos feminizados que non son capaces ni siquiera de levar unha vida, digamos, reglada, no sentido de que os horarios non as maten vivas e que os salarios lles compensen mínimamente o que están a facer. Entonces, eso trátase de unha escravitude, como non se atrevía a decir o señor Ojea, pero é unha escravitude en toda a regla, non fai falta que nos den latigazos. Os latigazos xa os reciben de outra parte. O que reciben é unha vida descompensada e unhos salarios indignos. E teñen vostedes a todo este persoal
tanto os de dependencia como os de centros de menores, como os de que traballan en centros de discapacidade, por baixo do convenio. E teñen ustedes aquelas ONGs que traballan no eido da discapacidade en menores, pois facendo de financiadores do sistema como doitan a facer os concellos porque non teñen os recursos. É dicir, se isto non é unha involución do sistema, se isto non é o peor momento que ten vivido a dependencia en Galicia, eu non sei que máis podemos esperar. Porque todo isto que ven acontecendo a contagotas, hoxe témolo en riba da mesa, por non decir que planificación temos para unha das zonas de Europa que máis poboación envellecida terá dentro de 20 anos. Entonces, eu non sei se aquí está a dimisión, tampouco sei, evidentemente, se estas cousas teñen o efecto oportuno de pedir dimisións. O único que se nos pasa pola cabeza é que teñan vostedes unha achega de responsabilidade sobre o que está a acontecer, porque isto hai que resolvelo. Isto hai que resolvelo, non podemos soportar, a poboación non pode soportar que aquelas persoas maiores, vulnerables, posiblemente con poucos recursos, moitas delas, estén a padecer todo o que estamos vendo desde fai un mes caraca. Entonces, bueno, vostedes verán como tratan de arranxar este tipo de problemas, que xa digo, non é a primeira vez que salta. Vostedes foron coñecedores e a propia Xunta expedientou a aqueles inspectores que se atreveron a decir que algo non estaba ben no seu traballo. Así que nas súas mans está rectificar. Desde logo non vai a ser porque non o teñamos dito aquí. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Arias. Grazas, presidente. Señorías, boa tarde. Un saúdo a todos os que hoxe nos acompañan. Señora Longueira, con todo o respeto que lle teño a vostede e ao seu traballo. De verdad, creo que hoxe non tuvo o seu mellor día e parte da súa intervención mesmo roza o esperpento. Señora Rodil, pídolle que respete a todas as persoas que traballan nos servizos sociais en Galicia e que fan un espléndido traballo, incluído os inspectores de política social. Pídolle que deixen de alarmar os usuarios e as súas familias lanzando falsas acusacións todos os días con calquer tema. Díganlle a eses usuarios, a esas familias a verdade. Díganlle que o BNG non está neste Parlamento, nen fora tampouco para traballar a prol dos galegos e as súas necesidades, nen sequera para facer a lícita labor de control ao goberno que lle corresponde como oposición. A razón de ser do BNG dende hai tempo, especialmente agora mesmo, é o conflito, o alboroto e a crispación, seguindo ao pé da letra as directrices da UPG, porque, como dice un informe, o informe do último Comité Central, nos conflitos créase conciencia, actívase o compromiso e fórxase militancia e organización. O BNG máis antisocial e machista da historia, convertido en mero palmero da figa. Un BNG incapaz hai meses de reprobar esta viñeta machista da figa contra a conselleira de Política Social polo mero feito de ser muller. Un BNG incapaz de condenar os ataques a que continuamente, dende este momento, está sometida a conselleira de Política Social por ser muller.
unha conselleira que sufriu escraches hai uns días nos premios Emilia Pardo Bazán, un premio adicado ás mulleres e que volveu a sufrilos esta mesma mañá nunha xuntanza coas empresarias galegas, sempre con mulleres, sempre a FIGA atacando a mulleres en actos de mulleres e o BNG aplaudindo, o BNG cada vez máis machista, cada vez máis antisocial. Señora Pontón, señora Rodil, señoras do BNG, ata onde vai chegar a súa sumisión? Ata onde? Sumisión absoluta a FIGA e a UPG. E a política social non lles interesa, porque se lles interesara de verdade, o que estarían facendo vostedes é estar en Madrid reclamando que nos debe o goberno 2.500 millóns de euros para a dependencia, o 50% do que marca a lei. Pero lexos deso, non, lexos deso, o que fai o BNG é protestar porque cos datos do Ministerio na man, Galicia lidera tanto en ratios de atención a persoas dependentes que xa teñen esa valoración, que atende o 98%, os que maior número atendemos xunto con Navarra. Galicia lidera tamén a reducción das listas da garda no que vai de ano en 37 días de descenso, mentras no conxunto de España aumenta en 14 días. E co máximo histórico de dependentes atendidos, 88.000. Unhos datos que se conseguiron en boa medida gracias ao plan de choque que o Goberno do Estado acaba de recurrir. E o BNG aplaude que se recurra. Tan fieros sempre aquí e tan mansiños sempre jamás en Madrid. Pero mire, nós estamos na realidade galega, nós estamos no día a día das galegas e os galegos. E somos conscientes de que é necesario seguir mellorando e queremos facelo, pero para eso é preciso que o Goberno do Estado cumpla o que marca a lei, tan solo eso. E claro, non me extraña, señora Longueira, que diga que estamos involucionando, e que o Goberno do Estado non é que cumpla a lei, é que dende o ano 24 diminuiu 1,5 as aportacións á lei de dependencia no conxunto do Estado, pero claro, a Galicia sempre tan ben tratada por Sánchez, disminuínos 5 puntos. Disminuíu en toda España 1,5, 5 puntos en Galicia. E vostede dice que evolucionamos. Si fora por Sánchez, sí. Gracias ás políticas do goberno da Xunta de Alfonso Rueda, non. Un goberno que non só aproba orzamentos, sino que dedica 3 de cada 4 euros a políticas sociais e que incrementou neste ano 100 millóns de euros para a dependencia. Pero o BNG, todo isto non lle importa. O BNG está no catastrofismo absoluto. En eso, en irse a reunir cos seus colegas esetarras para falar de que? De dependencia. No. Foron a recibir consignas de como organizar con eficacia as manifestacións, algaradas e a crispación apoiándose na FIGA. A eso foron, porque no fondo o BNG non lle interesa a situación que están a vivir as traballadoras das residencias e do SAF. As súas convocatorias da folga, as da CIGA, teñen moito máis de estratégicas que de reivindicativas, coa mera esperanza de a ver si pescamos algo en Río Revolto. Porque, mire, respecto ao convenio colectivo, vostedes saben moi ben que a Xunta non ten capacidade para intervir. Sí, para mediar, está o facendo. A CIGA está facendo todo o que pode para que ese convenio sale adiante, ou a CIGA interésalle que eso este aí paralizado e mentras vaise creando un caldo de cultivo e vamos creando un malestar. Igual terían que responder que está facendo a CIGA, señora Rodil, eu non o sei, dígamo vostede.
Dígame tamén, porque despois de pedir insistentemente un protocolo para a seguridade destas traballadoras, cando a Xunta o fai, a petición da FEGAN, desa mesa que hai na que están todos na FEGAN e que lle pide por unanimidade, vostedes critícanno sin siquiera velo. E respecto ás inspeccións, señora Rodil, eu teño unha dúda. Vostedes queren que se fagan inspeccións ou non? Porque cando non se fan, queixanse. Cando se fan, tamén. Mire, dende a Xunta témolo moi claro. Queremos que os nosos maiores teñan os mellores cuidados, cos mellores medios e atendidos polos mellores profesionais. Por iso, cada ano, aumentamos os orzamentos e por iso facemos periódicamente as inspeccións. As residencias que se pecharon, e digo yo tamén ao señor Ojea, pecháronse porque a Xunta fixo as inspeccións, non porque fora a Inspección de Traballo, a Inspección de Política Social, e moito menos porque fora a Guardia Civil. E se temos que falar de privatización, miren, aquí é para nota. Os grandes privatizadores non lle son a Xunta de Galicia, é a Diputación de Lugo que ten absolutamente todas privatizadas. Tamén a da Coruña, e xa agora yo dixo a Asociación Galega na Defensa do Sistema Público de Dependencia de Discapacidade que lle pide que deixen de estar privatizadas estas residencias. Unhas residencias que, por certo, están tan privatizadas que nalgúnha ocasión se dedicou a lavarlle a equipación o equipo de fútbol da localidade tamén. Miren se están privatizadas tamén a isto. É tan social, que o BNG tan social, e resulta que o seu concello máis emblemático, o de Pontevedra, é o que menos adica de todo Galicia a políticas sociais. A metade que o do Ferrol e é tamén dos que menos adica de toda España. Señores, isto non é preocuparse das políticas sociais. Isto do que se trata é de intentar buscar conflito, alboroto e crispación donde non o hai. Mellor diría se traballaran por Galicia e polos galegos e se preocuparan menos de seguirlle a pezuncillas a CIGA e a UPG. Gracias. Grupo autor da moción, señora Rodil. Grazas, presidente. Eu saúdo tamén as persoas que están na tribuna de convidadas e agradecer antes de máis o apoio á democracia ourensana e ao Partido Socialista para non esquecer. Meu, señora Arias, que veña a falar vostede de recibir consignas de quen o único que fixo durante os 8 minutos de intervención foi dedicarse a ler o argumentario do Partido Popular, francamente, fala de algarada. Toda esta sobreactuación, esa exageración, esa ristra de mentiras na que navega o Partido Popular, fano ou intentan utilizalo para tapar as vergonzas dun goberno que permite que haxa persoas maiores nunha residencia desnutridas, co único menú de patacas e leite, sin asear, señora Arias. E venme aquí con todo ese argumentario do Partido Popular para intentar desviar a atención e que non falames do que trae aquí o Bloque Nacionalista Galego hoxe, que é en que situación se atopan as persoas maiores no noso país, que é o que está pasando nas residencias de maiores para que o 8 de setembro entre a Inspección de Política Social e non pase nada, e un mes despois, o día 2 de outubro, se decrete o peche de 2
12 persoas que están nunha residencia que ten a responsabilidade o Goberno do Partido Popular de garantir que están as súas condicións e os seus dereitos fundamentais garantidos. Cal é o problema? Porque toda esta sobreactuación e esta algarada do Partido Popular é para non dicir que van votar en contra de que teñamos os informes e as actas dos servizos de inspección. Toda esta sobreactuación e o argumentario do Partido Popular é para negarlle o dereito á información á cidadanía deste país e a este Parlamento. Quere que fagamos o noso traballo? Permítannos acceder aos documentos, á información, aos informes e ás actas dos servizos de inspección. Que foi o que viu Inspección da Xunta de Galiza o 8 de setembro cando entrou pola porta da residencia de Amoeiro? Iso é o que eu quero facer, que é o meu traballo e é polo que as galegas e os galegos me pagan por estar aquí. E iso é culpa do Bloque Nacionalista Galego? Non. Non. Aquí non se mandan as actas, non se mandan os informes, non se permite o acceso de deputadas e deputados aos expedientes sancionadores de residencias públicas xestionadas por entidades privadas porque o Partido Popular veta o acceso a esa información. Entón, respeto polos traballadores, o seu. Respeto polos traballadores e as traballadoras dos servizos de inspección. Foi a Consellería do Goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza quen lles abriu un expediente despois de que denunciaran que se estaban filtrando datos para impedir que puidesen facer o seu traballo. Iso tamén é culpa do BNG. Deixarlles traballar ás traballadoras e os traballadores das residencias. Deixarlles traballar ás traballadoras das residencias. Señora Arias, a única vez que tocou o Goberno do Partido Popular desde 1996 a orde que regula os ratios de persoas de atención directa nesas residencias de maiores non foi para darlles máis recursos como di vostede, nin foi para garantirlles mellores condicións de traballo, senón para recortar o servizo de enfermería 24 horas nas residencias de máis de 40 persoas usuarias. Están traballando non igual que hai 30 anos, están traballando en peores condicións, porque agora non só tes que atender a persoas maiores dependentes, agora o Goberno do Partido Popular leva persoas con drogodependencias, persoas que teñen problemas de saúde mental ás residencias de maiores sin ser estes os centros sociais nin de atención integral que necesitan. Entón, señoría do Partido Popular, de verdade, afórrense o argumentario, a sobreactuación, a exaxeración para intentar tapar as vergonzas do Goberno do Partido Popular, que como é posible que no ano 2025, en pleno século XXI, se peche unha residencia de maiores neste país porque nin os asean, nin lles dan de comer, nin os teñen ben atendidos. Hombre, señora Arias, de verdade, vostede quéreme decir a min que entra o día 8 de setembro o Servizo de Inspección da Consellería de Política Social, aquello era un vergel e, curiosamente, 23 días despois, aquelo era unha hecatombe. Alguén non estaba facendo o seu traballo. Por iso que queremos ver son esas actas dos servicios de inspección dos últimos 5 anos, porque houve máis inspeccións e máis expedientes abertos que vostedes non deixan ver e que intentan ocultar. Gracias. Rematado o debate das mocións, procedemos á súa votación. Pechen as portas. Por favor, votamos en primeiro lugar a do Grupo Parlamentario Mixto, iniciativa de don Armando Gea, sobre a política que está a desenvolver a Xunta de Galicia en materia de atención sanitaria ás persoas maiores, singularmente nas provincias máis envellecidas. Non se aceptan as emendas do Grupo Popular, Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presente 71 máis 1, afirmativamente 34, en contra 38, queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Noa Presas, sobre a orientación e a xestión das políticas do Goberno galego en materia de atención ás persoas vítimas de violencia sexual. Foi solicitada a votación por puntos, non a acepta, pois votamos.
Presente 72 máis 1, afirmativamente 35. Que foi? No. 72 máis 1, afirmativamente 35, en contra 38, quedan rexeitadas. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Olalla Rodil, sobre o modelo de cuidados para as persoas maiores e a modificación da normativa que regula os ratios de usuarios por cada profesional de atención directa nos centros residenciais. Non se presentaron emendas, votamos. Presente 72 máis 1, afirmativamente 35, en contra 38, queda tamén rexeitada esta moción. Rematou aquí a votación e, polo tanto, continuamos co punto cuarto da orden do día, proposicións non de lei, neste caso do Grupo Parlamentario Popular de Galicia, iniciativa de don José Alberto Pazos Couñago, sobre a proposta de resolución que se presenta en relación coa situación política e social no actual réximen de Nicolás Maduro en Venezuela. Hai unha autoemenda para formular a proposición non de lei. Ten a palabra o señor Pazos Couñago. Quedarme aquí un momento, que vou falar con Diego. Gracias. Moitas gracias, presidente. Permitan que comence saudando e dando a benvida a este Parlamento que é o seu aos representantes da comunidade venezolana aquí en Galicia. Decía Camí que a tiranía totalitaria non se edifica sobre as virtudes dos totalitarios, sino sobre as faltas dos demócratas. E hoxe temos oportunidade de saber en que lado da fronteira totalitaria nos situamos cada un. Se militamos nas filas dos imperfectos demócratas ou se estamos a carón dos infalibles dictadores, porque máis aló de ideoloxías coincidiremos en que a diferencia entre uns e outros radica na capacidade de asumir naturalmente a discrepancia. Nin existe dictador disposto a asumir a opinión do discrepante, nin existe demócrata digno de tal nome que se crea en posesión da verdade absoluta. Na pasada semana tiveron lugar algúns feitos que, ao entender deste grupo parlamentario, están moi alonxados do sentir democrático, pacifista e solidario que comparte a inmensa maioría do pobo galego e que sitúan, ao noso entender, aos seus autores nas filas do totalitarismo e do fanatismo. Asistimos á reunión do BNG cos herdeiros ideolóxicos do terrorismo etarra. Asistimos ao negacionismo do Bloque Nacionalista Galego sobre os atentados do 7 de outubro de Hamás. E asistimos á intolerable descalificación da gañadora do Premio Nobel da Paz deste ano, María Corina Machado, gravemente insultada neste hemiciclo. E son tres feitos que creo presentan un dobre obxectivo común: a manipulación da realidade política e a banalización do uso da violencia política por parte da esquerda, que parece disposta a xustificala cando a practican os seus aliados ou cando se practica contra os seus inimigos. Esta iniciativa busca reafirmar o compromiso desta Cámara cos principios democráticos e coa solidaridade do pobo galego co pobo irmán de Venezuela, que continúa a padecer o terror e a opresión baixo o brutal réxime dictatorial presidido por Nicolás Maduro. Un réximen corrupto e torturador, responsable do asesinato de opositores, responsable da detención en condicións inhumanas de centenares de presos políticos, responsable do maior éxodo da historia da humanidade e responsable de sumir a inmensa maioría do seu país nun inferno de fame, miseria e penuria sin precedentes. Esa é a realidade da Venezuela bolivariana. Non estou a facer valoracións subxectivas, senón a describir unha realidade obxectiva recoñecida e denunciada pola comunidade internacional. O informe da ACNUR sobre a situación humanitaria no país describe unha realidade migratoria dramática. 7,9 millóns de persoas saíron de Venezuela buscando protección e unha vida mellor.
7, millóns nun país de 28 millóns de habitantes. Máis de 1,3 millóns de solicitantes venezolanos de asilo no mundo. E incluso a comunidade galega no país reduciuse de 46.000 a 30.000 galegos en apenas 5 anos. E unha simple lectura do informe de Human Rights Watch sobre a situación do país nos sitúa ante unha realidade humanitaria política dificilmente asumible para calquera persoa que teña unha mínima sensibilidade social ou que aspire simplemente a chamarse demócrata. Leo. Máis de 20 millóns de venezolanos viven en pobreza, 14,2 millóns enfrontan necesidades críticas. O 65% da poboación perdeu ou esgotou os seus medios de vida de xeito irreversible. O 72% non poden acceder a servicios sanitarios públicos. 98,4% dos dispensarios do país non dispoñen de medicamentos esenciais e os que hai son inaccesibles para a maioría dos venezolanos. Máis do 26% dos nenos entre 0 e 17 anos non acuden á escola debido a enfermidades e a falta de servicios básicos, alimentos e material escolar. A fame afecta a 5,1 millóns de persoas, obrigando as familias máis desfavorecidas a estrategias de supervivencia extremas como, entre outras, saltarse comidas ou intercambiar sexo por alimentos. Sexo por comida nunha Venezuela bolivariana na que o aborto está penalizado para as mulleres que afrontan peas de cadea de entre 6 meses e 2 anos, en a que máis do 90% da poboación non pode acceder a métodos anticonceptivos. Sinala o mesmo informe que tampouco están protegidos os dereitos de lesbianas, gays, bisexuais e transexuais, e advirte un grave problema de protección das comunidades indígenas intoxicadas pola minería ilegal consentida cando non propiciada polo goberno, e incluso comunidades indígenas desprazadas obligatoriamente. Pero se falamos de dereito político, a cousa non mellora. Un mes antes das eleccións do 28 de xullo do 24, a Corte Internacional Penal autorizaba retomar a investigación sobre a comisión de crimes de lesa humanidade en Venezuela. Un mes despois desas mesmas eleccións, a misión de determinación de feitos da ONU acreditaba a comisión de graves violacións de dereitos humanos que replicaban patróns de conducta calificados como crímenes de lesa humanidade. Desde 2014, 15.800 persoas foron detidas por motivos políticos. Asasinatos, desaparicións forzadas, detencións arbitrarias, torturas e malos tratos, violencia sexual e de xénero son prácticas habituais contra os opositores ao goberno de Maduro. A suspensión da liberdade de expresión, da liberdade de prensa, da liberdade de asociación e a persecución de sindicalistas, periodistas, adversarios políticos e activistas polos dereitos humanos son constantes. O propio informe sinala que o Poder Xudicial deixou de funcionar como rama independente en 2004. Ese Poder Xudicial, a medida de Maduro, permite que 93 das 101 mortes ocurridas durante as protestas dos anos 14, 17 e 19 continúen sin ser sequera investigadas. Ese Poder Xudicial que impón candidatos e directivas ad hoc a partidos da oposición, a sindicatos, a asociacións, incluso a Cruz Vermella, ese poder que chegou a impoñer unha nova xunta directiva ao Partido Comunista de Venezuela, supoño que por non ser suficientemente comunista, ese capaz de suspender aos efectos das primeiras primarias celebradas no país desde 2012 e de impor unha inhabilitación de 15 anos á candidata que tiña o 90% do apoio nesas primarias, María Corina Machado. Ese, e non outro, é o paraíso bolivariano que conchabea o PSOE de Sánchez, de Zapatero, de Ábalos e de Coldo. Ese PSOE que recibe con alfombra vermella sala VIP a Delcy Rodríguez para descargar maletas de contido descoñecido nunha noite que ese socialista exemplar chamado Coldo non poderá contar xamais na mentras viva. Ese é o paraíso bolivariano que defende o BNG e que para os venezolanos non é máis que un inferno de represión, fame e miseria. Eu creo que nin Venezuela merece ese castigo, nin Galicia merece a vergoña de que haya diputados que apoyen isto. Pois, a pesar desta realidade opresiva e a pesar dos abusos e da brutalidade do réxime e tal a fartura do país que a oposición foi quen de gañar as eleccións e forzar a Maduro a autoproclamarse presidente por decreto ilexítimamente, sen ofrecer resultados desglosados e sen amosar as actas do reconto electoral. Actas
que si foron recabadas por un grupo de demócratas valentes que, con risco da súa vida, a recopilaron e fixeron públicas para mostrar que o presidente elexido nas urnas polos venezolanos chámase Edmundo González Urrutia. O triunfo desa oposición venezolana non tería sido posible sen o liderazgo dunha muller valente, galardoada co Nobel da Paz polo, abro comillas, seu incansable labor en pro dos dereitos democráticos do pobo venezolano e pola súa loita para lograr unha transición xusta e pacífica da dictadura á democracia. Esa muller chámase María Corina Machado e foi gravísimamente insultada nesta Cámara polos que prefiren estar do lado do dictador que do lado da democracia. E esa é unha mancha que esta Cámara, este Parlamento non pode aceptar, e por iso hoxe traemos un acordo para desagraviala e para mostrar a nosa solidaridade cun pobo oprimido. Remato xa, Presidenta. Os que defenden a liberdade dos venezolanos para decidir o seu futuro e a superación da grave crise humanitaria en Venezuela apoiarán esta iniciativa. Os que voten que non, xa sabemos de que lado están. Eu lle aseguro que este grupo e o Partido Popular vai estar co bravo pueblo. E como reza o seu himno, si el despotismo levanta la voz, seguiremos el ejemplo que Caracas dio pelexando por unha Venezuela próspera, democrática e libre. A Venezuela que se merecen. Moitas gracias. Muchas gracias. O voceiro do Grupo Mixto renuncia a súa intervención e ten por conseguinte turno a voceira do Grupo Parlamentario Socialista. Grazas, presidente. Boa tarde a todas as persoas que nos acompañan hoxe no hemiciclo. Miren, señor Pazos, eu a verdade que ia a felicitalo polo seu verbo e a súa mesura no seu discurso, pero totalmente imposto, non? E así se viu porque non puido aguantar o mesmo nin 7 minutos, non? Xa volveu a sair o Pazos de verdade. E nós a realidade é que non imos a entrar neste ping-pong que se traen vostedes co BNG neste asunto, porque o que menos lles importan é o pobo venezolano, porque se están a usar como instrumento político. E nós, os socialistas, nos guiamos sempre polos valores da democracia, da xustiza, da humanidade en todas as decisións que tomamos, pero estaremos sempre ao lado da democracia e dos dereitos humanos. Estaremos en Venezuela, pero tamén estaremos en Argentina, no Salvador, estaremos en Ucraína, estaremos tamén en Israel, en Gaza, condenando o xenocidio de Israel, ou en Israel condenando o xenocidio. Mire, señora Prado, non me ponga esa cara de burla, porque para facer burla non fai falla que force o chesto, Os socialistas, ao igual que a maioría da nosa sociedade, exiximos dende o minuto 1 uns comicios libres e transparentes, con respecto á democracia e aos dereitos humanos e, por suposto, rexeitamos calquera persecución e detención por razóns ideolóxicas e de manifestación. Por esa postura do Goberno de España, 240 migrantes venezolanos chegan a este país cada día. E a situación que vive Venezuela é unha situación moi preocupante, pero non é unha situación do último ano, é unha situación que se mantén dende hai anos. E a pesar disto, seguimos nos aspirar a unha Venezuela de paz, de convivencia con liberdade e democracia. Creemos firmemente nun pobo venezolano con todo o dereito a vivir en liberdade e con todo o dereito a vivir nun sistema democrático. E por iso, socialistas, tanto estos socialistas como os de gobernos anteriores, traballaron con humildade, discreción e convicción na procura desa solución política que permita avanzar cara a esa democracia. E compartimos
plenamente a necesidade dunha solución democrática en Venezuela que pase pola apertura dun proceso de transición real, crible e inclusivo. Agora ben, tamén queremos ser moi claros e pedimos ao Partido Popular que deixe de manosear o pobo venezolano, deixe de empregar os presos políticos como ferramenta de confrontación política e, sobre todo, deixe de manipular a posición do Goberno de España. E a realidade, porque a realidade é constatable, a realidade é que o Goberno de España foi o primeiro que reclamou transparencia, quen se puxo en riba da mesa a exigencia de coñecer as actas, que non recoñeceu nin a suposta vitoria electoral nin a toma de posesión posterior, igual que o fixeron a maioría dos países democráticos. Vostede falaba de Edmundo González, unha figura que este goberno non só respeta, senón tamén acolle, como tamén acolleu a máis de 125.000 persoas venezolanas desplazadas. O Partido Popular, cando gobernaba Mariano Rajoy, recibiu 80, e a súa conciencia, señorías do PP, daquela non se resentiu, non había ditadura daquela en Venezuela, claro que había unha situación de ditadura igual que a que hai ahora mesmo. E o Partido Socialista apoia de maneira decidida e con feitos unha solución democrática para Venezuela. Está a ser un dos países, ademais, máis activos dentro da comunidade internacional da defensa dos dereitos humanos en Venezuela. E leva a cabo todas as xestións posibles para protexer e sacar adiante a esos presos políticos, especialmente os de nacionalidade española. E os datos falan así, porque durante todo o ano pasado e todo o que levamos deste ano, levamos liberados 15 persoas, que para vostedes igual son números, pero esas persoas son de carne e oso, con nomes e apelidos, e sufriron detencións arbitrarias e injustas. E o goberno de Pedro Sánchez actúa pensando en axudar ao pobo venezolano, pero tamén aos españois que viven en Venezuela, as empresas españolas que teñen intereses en Venezuela e os miles de traballadores destas empresas ao que vostedes actúan de forma totalmente irrespetuosa. E tamén apoia mediante a colaboración española cos principais países de acollemento de refugiados e migrantes venezolanos en América Latina pola súa proximidade. E xa que vostedes falaron tanto dos representantes políticos opositores a Maduro, permítame lembrar as palabras de Edmundo González, non as dixo ningún representante socialista, as dixo Edmundo González, e dixo literalmente: reitero o meu agradecemento ao Goberno de España polo seu apoio e compromiso coa protección dos dereitos humanos. Un comunicado que tivo que emitir expresamente para desmentir as mentiras do Partido Popular e a utilización que estaba a facer Feijóo da súa figura. Que vergoña, señorías do Partido Popular. España, ademais, liderou todas as declaracións internacionais de condena á represión, a de Santo Domingo, a Declaración da Unión Europea, as de Nacións Unidas, e está colaborando coa Fiscalía do Tribunal Penal Internacional, e tamén ofreceu protección directa aos líderes de oposición venezolana. Que sería hoxe de Edmundo González se non fora pola embajada española, señorías do Partido Popular? Pois gracias á acción deste goberno pode estar aquí en liberdade. España, ademais, foi o primer país europeo que non recoñeceu os resultados fraudulentos de Venezuela. Son vostedes conscientes de que este goberno non recoñeceu a Nicolás Maduro como presidente lexítimo? Son conscientes de que España acolleu xa a máis de 125.000 persoas venezolanas baixo un estatuto de protección internacional? Comparen coas 26 que acolleu o goberno de Mariano Rajoy, pero non lles dai vergoña esta utilización política. Esa é a diferencia. Esa é a diferencia do compromiso cos dereitos humanos. Mentres nosotros actuamos, vostedes miraban para outro lado cando gobernaba Mariano Rajoy e a situación era prácticamente igual, de dictadura, de represión, porque Pedro Sánchez acolle aos que un día vostedes non acolleron e acolle a todos os migrantes os que vostedes queren mandarlle a armada e queren poñerlle uns exames ou ideas peregrinas que lles impidan buscar un futuro de progreso no noso país, pero non só os venezolanos, senón a todos os cidadáns de América Latina. E un exemplo, outro exemplo é a aplicación da disposición adicional octava da Lei de Memoria Democrática, impulsada por este goberno progresista. Unha lei que vostedes votaron en contra e que abre unha porta de xustiza e reparación para que onde sexe para todos aqueles familiares de aquelas persoas que no seu día tiveron que emigrar desde Argentina a Uruguai, dende Cuba ata Suiza, tamén venezolanos. Os consulados están a recibir solicitudes e atender a todas estas familias para construir pontes, porque recoñecer a memoria da emigración é parte fundamental da nosa identidade como pobo. A historia de España, especialmente de Galicia, non pode entenderse sen todas
todas aquelas mulleres e homes que cruzaron océanos e fronteiras no seu día, nin sen os seus descendentes, que mantiveron viva o vínculo co noso país, mesmo desde outro lado do mundo. Mentres vostedes, que fixeron? Votaron en contra desta posibilidade. Polo tanto, señorías do Partido Popular, mentres vostedes manipulan e fan un uso político da situación dun pobo sen que serva de nada para reverter esta situación, nos os socialistas traballamos para recoñecer os dereitos e dando mostra con feitos dunha postura clara, firme e comprometida cos dereitos humanos, coa democracia e coa liberdade de Venezuela. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Rodil. Grazas, presidente. Benvida outra vez as persoas que nos acompañan desde a tribuna de persoas convidadas. Dicía o señor Pazos que traían e defendían esta iniciativa polo que pasou a semana pasada. E traen unha iniciativa que registraron en abril de 2024, que non vale nin para enmendar, que é unha iniciativa que é un despropósito de principio a fin. Pero miren, tamén que dá a talla, dá exemplo do oportunismo político que é o único que move o Partido Popular neste asunto. Dixémolo en setembro de 2024, que foi a última vez que debatimos sobre esta cuestión aquí no Parlamento, e repetímolo agora. Vostedes usan a Venezuela e ao pobo venezolano a pracer, e é absolutamente lamentable. Lamentable tamén que os mesmos que hai menos dun mes votaron aquí en contra de condenar o xenocidio do pobo palestino veñan agora intentando que condenemos o goberno de Venezuela. Eu digo con toda a franqueza, hai que ter moi pouca vergonza. Que o mesmo Partido Popular, que apoia un criminal de guerra, un xenocida como Netanyahu, desexándolle sorte na súa política de exterminio como fixo José María Aznar, veña aquí pedir que se condene ao presidente e ao goberno de Venezuela. Hai que ter a cara de formigón armado e hai que ter valor. O que lles importa a vostedes a paz no mundo, o dereito internacional, vímolo nestes últimos 2 anos, señorías. Durante este tempo quedounos clara a súa catadura moral, incapaces de condenar un xenocidio televisado, retransmitido en vivo e en directo, pero iso sí, recibindo cos brazos abertos o goberno xenocida de Israel. Vostedes, señorías do Partido Popular, perderon ao longo deste tempo toda a credibilidade, se tiñan algunha, e agora veñen aquí pedíndonos explicacións aos demais e intentando darnos leccións de que? De nada. A vostedes non lles importa o máis mínimo o pobo de Venezuela e moito menos os galegos que viven en Venezuela, porque se lles importara algo, xa que refixeron a iniciativa, digo eu que terían a ben introducir un puntiño, un epígrafe, polo menos, para condenar as incursións da CIA neste país ordenadas por Donald Trump, a imaxe e semellanza das intervencións feitas pola CIA en tempos pasados e moi escuros, señorías do Partido Popular, que levaron a vida por diante de millóns de persoas. Xa non nos acordamos de Chile, de Argentina ou da invasión dos Estados Unidos en Panamá, ou é que están vostedes de acordo coas intervencións e as operacións despregadas polo Exército dos Estados Unidos e a CIA en Venezuela, cos bombardeos da Armada estadounidense no Caribe. Están de acordo con que se bombardeen barcos por orde dos Estados Unidos violando o dereito do mar. Están de acordo con que se ameace con invasións militares. Que será o seguinte, señorías do Partido Popular, que nos traian dentro duns meses outra iniciativa para usar e manosear o pobo venezolano intentando instigar un golpe de Estado en Venezuela, como fixeron desde o goberno de José María Aznar en 2002? E veñen aquí falar de Estado de Dereito. Cal? O Estado de Dereito que apoia inxerencias externas cando a vostedes non lles gusta o goberno que hai no país. Curiosa forma de asumir a discrepancia política que teñen vostedes, jaleando, aplaudindo, instigando invasións militares, inxerencias de terceiros países, incluso ameazas de invasión militar. Pídennos que aplaudamos agora o Premio Nobel da Paz a María Corina Machado,
Un premio que se outorga cada ano desde hai máis dun século a persoas que, abro aspas e cito, literalmente traballaron máis ou mellor a favor da fraternidade entre nacións, a abolición ou a redución dos exércitos alzados e a celebración e promoción de acordos de paz, segundo o testamento do señor Alfred Nobel, que foi quen os prometeu. Que é de fraterno impedir que invadan o teu país por parte dun exército estranxeiro, como acaba de facer nunha entrevista a pasada semana ao fío dese premio Nobel na cadena CNN, que non é nada sospeitosa de ser, non sei, del BNG. Eu, señorías do Partido Popular, creo que sobraba dicilo, pero igual non, porque nos tempos que nos tocou vivir fai falta recalcar certas cousas. Ter o Nobel da Paz non é garantía de nada. Eu teñolle máis ben pouca fe. Desde que o levou Henry Kissinger. Acórdanse, un señor que foi principal instigador da Guerra Sucia, que deixou miles de mortos en Latinoamérica coa Operación Cóndor ou outras partes do mundo cando bombardeou Cambodia. As eleccións e os gobernos, os premios, os premiados son para vostedes válidos, lexítimos e democráticos en función dos intereses que representan e, sobre todo, en función de quen se beneficie dos recursos económicos que teñen os países. Outro galo lle iba a cantar a Venezuela se non tuvera reservas petroleiras como as que ten. Probablemente ninguén miraría para esa esquina do continente. Pero vostedes non veñen aquí nin traer unha iniciativa para falar do goberno venezolano nin do pobo de Venezuela. Vostedes traen isto e deixouno clarísimo o portavoz do Partido Popular, porque pensan, nunha estrategia lexítima que alguén, supoño, superintelixente maquinou así na súa cabeza, que con isto atacan, dividen ou minguan ao BNG. Non. E insistimos no mesmo de sempre, traian estas iniciativas sempre que queiran. Temos a oportunidade de seguir lembrando, reclamando e subliñando a postura política que defende o Bloque Nacionalista Galego desde a súa fundación. Traian as veces que queiran e sigan, porque o BNG estamos onde estivemos sempre. Eu creo que non hai unha soa persoa na bancada das persoas convidadas que dubide de cal é a postura que mantén o BNG, do lado do pobo e da soberanía nacional de Venezuela e de calquera pobo do mundo. O BNG sempre na defensa, e é importante dicilo, nos tempos que corren, sempre na defensa dunha orde internacional baseada na paz, no diálogo, na cooperación e, sobre todo, asentada no principio fundamental que foi o que inspirou a Carta das Nacións Unidas do dereito dos povos á súa libre determinación, sen inxerencias, tampouco bombardeos da Armada estadounidense, sen inxerencias como as que promoven e defenden vostedes hoxe aquí. Mais nada. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Pazos Couñago. Gracias, presidente. Señora Rodil, está tan orgulloso o BNG que non deixou que defender a iniciativa que insultou a Marina Corina Machado nesta Cámara fai 7 días. Ese orgullo que ten o BNG. Iso sí, voulle recoñecer unha cousa, unha verdade que vostede dixo aquí, que é que o BNG está onde está sempre. É certo. Están vostedes apoiando a Maduro como estuveron apoiando a Cuba dos Castro e como estuveron ao lado de todas e cada unha das dictaduras de esquerda que hubo en Sudamérica e polo mundo, donde estuveron sempre. Sin iso non mente. Señora Castro, quixo vostede alabar, como dixo, o meu verbo é mesura. A verdade que é unha descripción perfecta a actitude do goberno Sánchez co dictador Maduro. Verbo e mesura. Mire, di que está moi comprometida o seu partido coa democracia en Venezuela. O Congreso de España aprobou recoñecer a Edmundo González Urrutia como lexítimo presidente de Venezuela. O seu goberno xa trasladou esta decisión ao goberno venezolano? Ou sigue practicando o verbo e a mesura? Fala vostede do acollemento que lle deu
o goberno a Edmundo González. O acollemento que lle deu na embaixada en Caracas recordámolo todos. É algo que todavía nos abochorna a día de hoxe, pero claro, vostede insiste aquí no compromiso de Sánchez coa Venezuela democrática. O compromiso de Sánchez coa Venezuela democrática se resume perfectamente no mensaxe de felicitación polo Premio Nobel a María Corina Machado. Seguimos esperando, señorías, nada de nada. Esa é a realidade. E veo aquí acusarnos de manipular o uso da dor dun pobo. De verdade, vostedes, co que levamos escoitado aquí nos últimos 2 meses. É unha cousa certamente chamativa. Señora Rodil, é que viunos a vostede a botar en cara que non aprobáramos unha condena pola situación en Palestina. Sí, porque non compartimos o termo xenocidio, efectivamente. Isto mo di a representante dun grupo que impediu a declaración institucional de condena pola invasión de Ucraína, que impediu varias declaracións institucionais de solidaridade con Venezuela e a que defende o uso de xenocido leva anos impedindo unha declaración institucional deste Parlamento en recordo do maior xenocidio da historia, o Holocausto xudeo. Sí, vostedes non se alporicen. Estou seguro de que este ano repiten. Falar aquí de manosear a dor, un grupo un dos seus representantes tuvo o bo gusto de vir aquí a amosar fotos de cadáveres para botarllas en cara a quen sí condenou as masacres de Palestina, é francamente lamentable. Teño aí un bo número, se quere, de fotografías dos atentados de Hamás que vostedes aínda a día de hoxe negáronse a recoñecer, pero honradamente creo que o bo gusto e o decoro me impiden ensinalas. Como, por certo, estamos esperando que todavía fagan algunha condena dos tiros na nuca que están a plantexar os señores de Hamás. Mire, vostedes din que están do lado da democracia. Vostedes están do lado dun selecto grupo de dirixentes que recoñeceu que se convertiron en valedores do goberno de Maduro. Voulle ler esa selecta lista. O goberno de Nicaragua de don Daniel Ortega. O goberno da Cuba dos Castro e de Díaz Canel. A Guinea de Teodoro Obiang. A Rusia de Vladimir Putin. A China de Xi Jinping. O Irán do líder supremo Jamenei. O goberno de España, por certo, a través da súa vicepresidenta Yolanda Díaz, e, como non, o goberno na sombra do BNG de Ana Pontón. Pero moi na sombra, señorías. Vostedes, leccións de democracia non pode dar ni unha. Porque, efectivamente, están donde sempre estiveron. A realidade, señorías, é que Venezuela é hoxe un Estado fallido, incapaz de atender as necesidades básicas da súa poboación, a pesar dos inxentes recursos naturais e enerxéticos, por certo nacionalizados polo goberno de Maduro. Non hai excusas. É a responsabilidade exclusiva do goberno a situación que actualmente está padecendo o pobo venezolano. E unha vez máis, e xa pandín a conta de cantas vans, o BNG do lado errado da historia. Gracias. Nós estaremos do lado dos demócratas e dun pobo de Venezuela que grita con toda claridade que o que quere é liberdade. Mais nada, señorías. Esquecime antes de saludar o colectivo de venezolanos residentes en Galicia. Benvidos ao Parlamento. E continuamos coa proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don Iago Tabarés, sobre as accións que debe levar a cabo o Goberno galego relativas ao aumento da planta xudicial en Galicia, particularmente en materia de violencia sobre a muller e o incremento dos cadros de persoal no ámbito da xustiza.
A esta proposición non de lei presentáronse emendas do Grupo Parlamentario Popular e hai unha autoemenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a proposición non de lei, ten a palabra o señor Iago Tavares. Grazas, señor presidente. Señorías, boa tarde. Antes de máis, dar os parabéns e expresar a miña satisfacción, a nosa satisfacción, pola proposta da nova Fiscala Superior de Galiza, a señora Eiró, que constituirá un novo feito histórico, unha nova rotura dun teito de cristales. Será a primeira muller que presidirá a Fiscalía de Galiza. Eu creo que xa anticipa que será o que ven no 2028 tamén esa normalidade de ter a primeira presidenta na Xunta de Galiza. É unha enorme ledicia. Discrepancias nosas, non se preocupe. Me parece bastante ben, pero é incómodo. Me gustaría que o presidente deste Parlamento de Galiza por algunha vez exerza de presidente do Parlamento de Galiza e, en este caso, ser respetuoso coas persoas a que lle cedeu o uso da palabra. É un asunto de dous neste caso, Estábamos a vicepresidenta e eu, non eu solo, Ben, sempre votándolle... No, digo que deso non di nada. Sempre votándolle a culpa ao de fora. Usted fai ben, botella para arriba. A culpa hai que botala para arriba, evidentemente. Ten que votar o presidente, senón non sería isto, é normal. Bueno, continúe, por favor. Bueno, aproveito a ocasión para lembrarlle as súas atribucións e o regulamento, que penso que non está de más, señor Santalices. Ben, recordar, seguir onde me interrumpí o señor presidente, a enorme satisfacción, porque unha magnífica profesional que no seu posto como fiscala en Ourense supo conxugar a proximidade e a cercanía co respeto e o rigor propio da súa responsabilidade. Está ben que a unha muller, a unha persoa se lle podan recoñecer tantos méritos e tantas cualidades. En todo caso, presentamos esta iniciativa sendo conscientes que o Partido Popular a xustiza lle importa máis ben pouco. O que lle importa é ou ben escapar da xustiza ou ben impedir que a xustiza poda cumplir coas súas finalidades, creando incluso dende o Estado unha organización paralela para impedir que a xustiza poda chegar á verdade do fondo do asunto. En todo caso, non existe vontade ningunha de facilitar os medios e instrumentos para que seña áxil, para que seña eficaz e seña accesible. Presentamos esta iniciativa porque a realidade dos nosos xulgados cada vez é máis preocupante, con moitas unidades judiciais próximas ao colapso ante a pasividade da Xunta de Galiza, que nin sequera exerce as escasas competencias que ten atribuídas. Nunca os xulgados e tribunais galegos houbo un número de asuntos pendentes tan elevados como na actualidade. No primeiro trimestre de 2025, nos órganos jurisdiccionais de Galiza existían casi 230.000 asuntos en tramitación, un 25% máis que en 2009, cando en 2009 entraban un 40% máis de asuntos, é dicir, máis pendencia que nunca, aínda que entren menos asuntos que en outras épocas, por exemplo, digo, en 2009. E así existen unidades judiciais non só nos sete grandes partidos judiciais, sino tamén en vilas como Viveiro, Carballo, Ribeira ou Vilagarcía, que están moi próximas ao colapso. Algo que dende o Bloque Nacionalista Galego, algo que aos operadores xurídicos, algo que a veciñanza destas localidades, por exemplo, levan advertindo dende hai moitos anos onde, que repito, a Xunta de Galiza leva sin facer nada. Nestas localidades, en algunhas delas, a entrada de asuntos duplica o considerado umbral máximo para que un xulgado poda funcionar. E así, nos 2 últimos anos, o número de asuntos pendentes en partidos como Ribeira ou Carballo incrementouse en máis dun 50%. Estos son números e son estadísticas, mas son situacións e son persoas. Persoas que o mellor teñen que agardar máis de 4 anos para ver recoñecida unha pensión por incapacidade absoluta, para poder traballar e poder recibir unha pensión. Máis de 3 anos para agardar por unha sentencia firme de divorcio ou sobre medidas sobre as persoas paternofiliais.
os asuntos sobre violencia sobre a muller, o plazo máximo para resolver triplicouse respecto do que existía en 2009. Mas tamén esta demora ten consecuencias en procedementos penais. Esta demora provoca, o que lle decíamos a Xunta de Galiza, as dilacións indebidas que son atenuantes que poden levar a que, por exemplo, unha condena de un violador, en lugar de os 20 anos que lle corresponderían, acabe reducida a 4. Ou ben que, como no caso de Valeira, que unha violación continuada dunha rapaza de 13 anos ata que quedou embarazada en máis dunha ocasión, se salde con condenas de aproximadamente 3 anos. Señorías do Partido Popular, non é escarcelación e con vostedes nin siquiera chegan a entrar en prisión. E a resposta a nosa pregunta é que non lles importa. Non lles importa, non saben cantas veces aplicou as dilacións indebidas, ni en que número, ni en que magnitude, porque non lles importa. E é sumamente grave, porque hoxe falamos de agresión sexual, pero podíamos falar de malversación ou podíamos falar de tráfico de drogas. Se está aplicando como consecuencia da situación dos nosos xulgados este tipo de atenuantes, impedindo ou posibilitando a práctica impunidade de delitos tan graves. Hai uns días os medios de comunicación falaban de que xulgados do civil de Lugo e Santiago estaban sinalando para finais de 2027. Outros en Ferrol, Lugo ou tamén Santiago xa estaban sinalando para antes decía finais de 2026, en este caso para 2027. Sabemos que estas medidas non é a única ou non vai a solucionar por sí mesmo a situación. É necesario desenvolver o previsto na lei dos medios amigables para a solución de controversia, os famosos MAC, facer que o IMELGA funcione e que non teñamos que agardar un ano por un informe psicosocial. Non é a única medida, pero cumpre que na Galiza se incrementen as plazas judiciais. Aproximadamente na Galicia temos de media 11 xueces por 100.000 habitantes, aproximadamente a media da Unión Europea. En Fiscalía tamén temos 5,4, cando a media na Unión Europea son de 11. Por tanto, cumpre necesariamente ese incremento da planta judicial do número de suizas, magistrados e magistradas. Mas tampouco con eso chega. Agora é unha competencia do Estado. Efectivamente, agora por primeira vez a Xunta non implicará a creación necesariamente de corpos de postos de traballo de xestión, tramitación ou auxilio. Non. Agora ben, se a Xunta, paralelamente ao incremento das plazas judiciais, non incrementa o corpo de funcionarios e funcionarias, esa medida non servirá para nada. Non conseguiremos desatascar ese cuello de botella. E despois queremos reiterar, como xa fixemos en comisión máis dunha vez, a nosa total discrepancia e oposición con ese Real Decreto de 3 de xuño que crea 4 unidades de violencia sobre a muller. 2 delas en Vigo e Coruña, non ex novo, non incrementando a planta judicial, sino transformando xulgados de instrucción en violencia sobre a muller. Eso non é a solución. Por qué? Porque estamos en contra. Esta medida, por certo, xa foi advertida, que era unha posibilidad que contemplaba a propia Xunta de Galicia, xa foi advertida por o propio Director Xeral de Xustiza. Entendemos que tanto Vigo como Coruña necesita 8 xulgados de instrucción. Mas consideramos que máis grave todavía é a situación de Ourense e Santiago. Efectivamente, para Ourense e para Santiago vaise crear unha sección específica de violencia sobre a muller. Mas simultaneamente acordouse que esa xurisdicción se iban a completar, no caso de Compostela, se iba a estender aos xulgados de Arzúa, Muros, Negreira, Noia, Ordes, Padrón e o Partido Xudicial de Ribeira. Isto é, 37 concellos, 340.000 habitantes e máis de 3.500 kilómetros cuadrados, con un volumen de asuntos, de acordo co 2024, o último exercicio pechado, 1.265 asuntos en violencia, 170 civís e agora 2.100 asuntos penais en materia de liberdade sexual. A situación de Ourense se cadra é todavía máis grave, pois abrengaría 74 concellos, 274.000 habitantes e máis de 5.000 kilómetros cuadrados. É dicer, esta medida que contou, non sei se oposición,
polo que dixo o director xeral de Xustiza da Xunta, co beneplácito da Xunta de Galiza, coa conformidade da Xunta de Galiza, pero esta medida vai implicar un presuízo enorme para a atención ás víctimas. Vai a implicar que esta sección naza con un volumen de asuntos inasumível, non só por os datos, sino que porque a propia Xudicatura manifestou a imposibilidade de atender este volumen de asuntos, que aproximadamente duplicaría o número contemplado como máximo no baremo en esos 1.600. Señorías do Partido Popular, señorías do Grupo Mixto de Partido Socialista, entendemos que en materia de violencia sobre a muller especificamente, pero a situación de colapso que viven a xustiza, que viven as unidades judiciales do noso país, remate, por favor, implica unha necesaria reacción. Por eso pedimos ao Partido Popular que rectifique e que apoie esta medida en beneficio da Administración de Xustiza, en beneficio dos galegos e das galegas. Nada máis e moitas gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Varela Fernández. Moitas gracias, presidente. Boa tarde, señorías. Ben, señor Tavares, a verdade é que non me quedou claro a explicación da autoenmenda que rexistraron unha hora despois de rexistrarnos a nosa enmenda. Unha enmenda de adición que seguramente intuían que íamos a apoiar esa iniciativa orixinal, que, sin duda alguna, era un acordo que conseguiríamos da ampla maioría do Parlamento nun ámbito fundamental como é a xustiza e a violencia sobre a muller. A verdade é que non nos quedou claro coas súas explicacións. Quedounos claro, por suposto, pois a iniciativa orixinal. Estamos ante un tema fundamental que, como ben dixo, a Comisión de Xustiza de Galicia leva tempo reclamando. A creación de novas unidades de violencia sobre a muller sen ser a costa de destrucción de outras instrucción. Unha decisión, señor Tavares, que depende do Goberno Central e que, como ben pedía na proposta orixinal, se instaba ao Goberno Central a creación desas unidades sin que supuñera a eliminación de outras tantas de instrucción. Agora elimina a instancia ao Goberno Central e pille directamente á Xunta que executa as actuacións necesarias para que isto sexa así. Obviamente, as actuacións que vai executar a Xunta é instarlle ao Goberno Central, porque é a súa competencia. Mire, non é por falta de ganas de que existan esas unidades judiciais de violencia sobre a muller de xeito exclusivo sen destruir outras existentes. O Goberno galego, liderado polo Partido Popular, por moito que lles pese, leva liderando sempre a defensa da igualdade de xénero, aprobando leis pioneiras nese ámbito. Porque a esquerda gustalle moito traballar a golpe de titular e propaganda, pero o certo é que leva cometendo erros intolerables nos últimos anos. Por exemplo, a aprobación da lei do solo sí é sí do Goberno do Partido Socialista apoiado do Bloque, que deixou a centos de agresores sexuais antes de tempo nas rúas. Ou ese contrato da vergoña das pulseiras antimaltrato que deixou a milleiros de mulleres en situación total de vulnerabilidade durante meses, e sabienda de moitos. Todavía esperamos que se depuren responsabilidades. Por outra banda, a Administración de Xustiza se desenrola de maneira totalmente eficaz e eficiente na nosa comunidade, destacando a rápida digitalización levada a cabo nos últimos tempos, adaptándose así ás novas necesidades, e tamén a adaptación que se fai dos requerimentos legales previstos polo Goberno Central, como foi a aprobación da recente Lei de Eficiencia Procesual. Moi exixente tamén no que ten que ver con cambios levados a cabo na Administración de Xustiza, sobre todo no ámbito máis local e rural, pero sen oportuno acompañamento orzamentario, como sempre o Goberno Central lexisla e as comunidades autónomas pagan. Pero dentro das competencias da Xunta de Galicia, no ámbito da Administración de Xustiza, sempre se contemplaron orzamentos ambiciosos para a mellora significativas de infraestructuras e, por suposto, nos medios persoais, tan necesario para o correcto funcionamento da Administración de Xustiza. Desde que o Partido Popular goberna a Xunta de Galicia desde o ano 2009, incrementouse un 20% o cadro de persoal. Así que non lle podemos permitir que diga que a Xunta non fai nada para paliar
as dificultades que poidan surxir. Sen embargo, desde a Xunta de Galicia se leva tempo reivindicando a creación de novas unidades xudiciais e máis prazas de xuíces e magistrados. Competencia do Goberno central, non da Xunta. O que se reivindica nesta iniciativa non é novo. O debatimos fai un mes na Comisión Primeira, onde o Partido Popular presentaba unha iniciativa onde viña a pedir que a planta xudicial penal das cidades de Coruña e Vigo se mantiveran na súa totalidade e que non se crearan as unidades de violencia sobre a muller en detrimento da destrucción de dúas de instrucción. Tamén pedíamos e instábamos garantir unha resposta eficaz, especializada e suficiente fronte á violencia de xénero, reforzando os medios materiais e humanos e deteriorar o funcionamento doutros órganos xurisdiccionais fundamentais. Novamente, o Grupo Popular foi pioneiro en sede parlamentaria en facerse eco destas demandas tan importantes, sobre todo porque estamos a falar nun ámbito sensible importantísimo como é a violencia sobre a muller. Por iso, íamos a apoiar a súa iniciativa, tal e como a presentou inicialmente, onde lle estaba ao Goberno de España, que é quen ten as competencias, a que se creasen estas unidades en suprimir outras, que é algo que nos reivindicamos, porque lamentamos que das 4 novas prazas de xuíces de violencia sobre a muller aprobadas en Galicia, solo 2, a de Ourense e Santiago, sexan de nova creación, e así o trasladou o Conselleiro de Presidencia ao Ministro de Xustiza. Precisamente este verano remitiu unha carta onde lle facía constar que non estaban de acordo nin sequera os principais axentes do ámbito xudicial nesta decisión de que en Vigo e en Coruña non fosen de nova creación as novas unidades de violencia sobre a muller. O propio Concello de Vigo, gobernado polo Partido Socialista, tamén manifestou o seu desacordo, precisamente polos graves danos que se puidesen derivar na xestión da xustiza da súa cidade. Esta decisión superou un aumento nos asuntos das restantes prazas de instrucción. Os xulgados de Vigo, os denominados xulgados de instrucción de Vigo, asumen un volumen de causas que acada xa o 98,2% do limiar obxectivo fixado polo Ministerio de Xustiza. No caso da Coruña, a situación tamén é preocupante. Ademais, os postos de Santiago de Compostela e Ourense que estean comarcalizados supón o desplazamento da vítima á capital. Seguindo de conformidade coa Lei de Eficiencia Procesual e para paliar esta circunstancia, o Goberno galego asumirá o custo do traslado das vítimas e de todas as persoas que teñan que declarar. Un gasto que se estima en 600.000 euros. Unha vez máis, o Goberno central lexisla e as comunidades autónomas pagan. En canto ao persoal, señor Tabarés, estamos dispostos a apoiar ese punto onde instan a que haxa máis persoal, porque a Xunta xa anunciou o reforzo de persoal destes 4 novos xulgados de violencia contra a muller, co obxectivo de paliar o aumento na carga de traballo derivado das novas funcións e tamén das fiscalías. 3 funcionarios en Coruña, 2 en Vigo, 2 en Santiago, 2 en Ourense, e se incrementarán as plantillas de Fiscalía de Ferrol e Ourense coa creación dunha praza de funcionario de tramitación en cada unha delas. Como expresou o Conselleiro de Presidencia de Xustiza na carta dirixida ao Ministro, a Xunta leva anos defendendo a necesidade de reforzar a resposta institucional fronte á violencia de xénero, unha prioridade absoluta que require recursos suficientes e unha planificación rigorosa. Tamén se leva desde fai tempo solicitando a creación de unidades especializadas nas principais cidades galegas. O conselleiro recordou na súa misiva que a Xunta está lista para activar as novas estruturas xudiciais que se concedan. Sen embargo, a falta de vontade política deu lugar a que no 2024 non fose posible ou non ser asignadas. Esta parálise limitou o fortalecemento do sistema xudicial na nosa comunidade. Señor Tabarés, para nós o ideal sería que entrase en razón, que volvese a senda do sentido común e mantivese esa iniciativa orixinal, onde además nos presentamos unha emenda de adición que creemos que melloraba esa iniciativa, onde pedíamos efectivamente que se suprimira o artigo 4 do Real Decreto 422/2025 e no seu lugar se acordaran a creación e constitución de prazas en seccións de violencia sobre a muller de Vigo e a Coruña. Porque piden esta proposta de acordos nova que ampliemos as competencias, cando sabe, xa o debatimos na Comisión Primeira, que non se van a ampliar as competencias en xustiza, en a Xunta de Galicia non vai pedir esa ampliación, o que non quita que este traballando en outras competencias, pero non en xustiza polo de momento. E o sabe, sen embargo, preferiu presentar esta autoenmenda. Polo tanto, para nós sería o adecuado volver á senda do inicio da primeira iniciativa. Porque, señor Tabarés e señorías do Bloque, desa maneira conseguiríamos un apoio maioritario no Parlamento de Galicia nun tema tan fundamental como é a violencia sobre a muller. Moitas gracias e boa tarde. Gracias.
Grupo Parlamentario Mixto. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Castro. Grazas, presidente. Bueno, quero comezar a miña intervención felicitando a nova fiscal superior de Galicia, señora Carmen Eiró, por ser ademais a primeira muller que ao fronte deste cargo e desexolle moitísima sorte nesta nova andadura. Bueno, o señor Pazos non está, pero falaba antes e se sorprendía de que o Goberno de España pois non executara un acordo do Congreso, benvido club, porque o Goberno galego se me poño aquí a relatar todos os acordos parlamentarios que non leva a cabo, pois non me dan nin os 10 minutos, nin creo que todas as intervencións que vou ter durante todo este período de sesións. Falábamos hoxe dunha necesidade do ámbito judicial que nós non cuestionamos, pero creo que tamén sería injusto falar disto se non puxéramos en valor todos os feitos contrastables que está a facer o Goberno de España e todo a aposta deste Goberno, pois tanto pola modernización da xustiza como pola súa digitalización como polo reforzo da súa plantilla. E ao final sabemos que a xustiza foi unha asignatura pendente dende hai moitísimos anos dende o inicio da democracia por todos os gobernos que lle sucederon e non é fácil tomar esta decisión e o Goberno de España o está a facer, non? E isto, pois, como dicía antes, son datos, non? O orzamento aumentou nos últimos anos, dende o ano 2019 un 31%, máis de 1.200 millóns de euros investidos, como dicía, en digitalización. Falaba hoxe o BNG e falaba tamén o Partido Popular do reforzo xudicial. Eu creo que é necesario un reforzo xudicial, pero tamén creo que se está a facer, e así tamén o din os datos. Entre 2019 e 2025 se incorporaron 17 novas prazas xudiciais en Galicia. Lembro que durante o goberno de M. Rajoy foron 5. Convocáronse tamén durante estes anos en total 1.440 prazas, das cales 847 foron a carreira xudicial e 593 a carreira fiscal. E novamente aprobouse para xa a entrada en vigor a partir deste outubro 50 prazas xudiciais e 42 de fiscais para esas seccións de violencia de xénero que se irán incorporando progresivamente, como dicía, a partir deste mes. Un aumento do 42%, moi superior a ese aumento que falaba o Consello Xeral do Poder Xudicial, con inclusión a partir da Lei de protección integral das mulleres, que decía que se integraban os asuntos relacionados coa liberdade sexual dentro dos xulgados de violencia de xénero. Isto iba a supoñer, según o Consello Xeral do Poder Xudicial, un aumento da pendencia nun 12,9%. Pois ben, o reforzo que se vai facer é do 42%, polo tanto, moi superior. Ademais, coa futura lei de ampliación e fortalecemento das carreiras xudiciais e fiscal, unha lei que xa non só é unha lei boa a nivel social, porque vai permitir o acceso á carreira xudicial de todas as persoas independentemente dos seus recursos económicos e da súa posición social, é unha lei que vai reforzar coa creación de 1.500 unidades xudiciais en 3 anos, 500 xuíces e fiscais ao ano. Polo tanto, o Goberno está a poner todas as medidas en riba da mesa para poder solventar esta carencia de xuíces e fiscais, pero tamén está a transformar a nivel digital a xustiza no noso país, cun 96% do orzamento de xustiza destinado a esta transformación, utilizando para iso todos os fondos europeos, aproveitando ese plan de recuperación, transformación e resiliencia. Coa aprobación tamén dese plan de xustiza 2030. Por tanto, por non falar desas reformas legislativas, desas leis de eficiencia que están a mudar toda a planta judicial e toda a planta procesal, todo o sistema procesal. E todos sabemos que cando algo está instaurado, pois non é fácil reformar, non romper co que xa establecido, inda que funcione mal, pois non é fácil, porque sempre choven as críticas e nunca chove o gusto de todos, pero é evidente que tamén é valiente e que no eido da xustiza era necesario porque tiñamos un sistema obsoleto. E creo que tamén era necesario dotar o noso territorio desas seccións ante xulgados, ora seccións exclusivas de violencia de xénero, en Ourense, en Santiago, na Coruña e Vigo, que vai contribuir a axilizar a tramitación destes procedementos. Pero nós defendemos
Entendemos que esta exclusividade, esta especialización é mellor porque para tratar uns asuntos tan sensibles como son os relacionados coa violencia contra as mulleres, pero tamén defendemos a realidade galega e sabemos sempre dixen, cando falamos deste tema nas comisións, que hai que pensar nun equilibrio entre toda esa dispersión territorial que existe no noso territorio e as necesidades das mulleres dos mesmos, e polo tanto hai que ver cada caso concreto. Referímonos ao xulgado de Ribeira e as consecuencias negativas que pode ter comarcalizalo dentro da comarca de Santiago. Nós tamén defendemos que, sempre dixemos, que estes procedementos vinculados á violencia sexual, aos delitos contra a liberdade sexual, deben ser tramitados dentro dos xulgados especializados de violencia contra as mulleres, porque nós non dubidamos, e xa o dicía no seu momento o Convenio de Estambul, que esta violencia non é un fenómeno illado, senón que forma parte do control e do poder que o patriarcado exerce contra as mulleres. Polo tanto, requiren esa sensibilización e esa especialización. Por outra banda, en relación a esa substitución deses xulgados de instrucción número 8 da Coruña de Vigo por eses xulgados de violencia de xénero, tamén dende o Partido Socialista, xa non é unas diferentes comisións, senón diferentes voces no territorio, pois mantivemos que nós exiximos unha rectificación dese decreto que mude cara ao mantemento deses 8 xulgados. Vemos conveniente e necesario ese mantemento porque tamén dende hai moito tempo levamos defendendo esas quendas de garda 24 horas nestes xulgados, porque iso vai favorecer non só a tramitación, senón tamén a solventar determinados asuntos pendentes ou determinados asuntos que se tramitan nas quendas de garda. Polo tanto, mantemos esa postura, inda que esperamos que se produza esa rectificación. En relación á postura da Xunta, porque o Goberno da Xunta, como dicía eu, pide para Madrid, pero os deberes propios non o fai. Non aquí as competencias en materia de persoal, de medios materiais, son do Goberno galego. Vostede di, señora Varela, que está perfectamente dotado o orzamento de xustiza. Creo que fale vostede cos sindicatos a ver se opinan o mesmo da cobertura das prazas de funcionarios dentro dos distintos xulgados, porque lembrolle que se todo é tan maravilloso, ese aumento progresivo, non entendemos esa folga do ano 2018, que foi a máis larga, esa falla de diálogo cos representantes da xustiza do goberno o que agora é presidente Rueda, cando daquela era conselleiro de xustiza. Tampouco entendemos como a Xunta pretende crear seccións específicas con un ou dous funcionarios. Como vai resolver a sección de violencia de xénero con un funcionario? Con dous funcionarios. Non é viable, eso nos leva directamente ao colapso. E, polo tanto, non entendemos tampouco como non poden vostedes poden manter e non poden darlle vergoña o último informe da Fiscalía Xeral do Estado que acredita que somos Pontevedra e a provincia cunha pendencia maior de resolución dos procedementos que requiren un informe do IMELGA, 14 meses, e como Galicia é a segunda a cola. Non entendemos como poden seguir sen reforzar a plantilla do IMELGA tan necesaria para a protección tamén desas mulleres. Vostede antes falaba da protección das mulleres. E non entendemos tampouco como seguen partidas orzamentarias conxeladas en 100.000 euros, por exemplo, a adecuación ás víctimas, as salas para as víctimas nos xulgados, cando moitos xulgados do noso territorio necesitan unha adecuación para as víctimas. Vostedes teñen tamén a competencia para dotar os mesmos dos medios materiais. É necesario tamén formar ao funcionariado, sobre todo aqueles que traballan en aqueles xulgados en materias máis sensibles. E tamén é necesario que se actualicen, como dicía, moitas dependencias para as víctimas e as sedes judiciais de determinados territorios que necesitan unha seria renovación. Polo tanto, queda moito por facer no eido da xustiza. Creemos que se están dando pasos importantes, poñendo os medios, poñendo os recursos e que o rumbo é o correcto. Estamos nun momento de transformación total da xustiza, unha xustiza que estaba obsoleta e que nos estaba que producía que eses procedementos foran interminables, que existera unha gran pendencia judicial que esperamos que con esas reformas legislativas e que con todos estes investimentos se solucionen. Pero para eso fai falla tamén vontade política de colaboración do Goberno galego. E o Goberno galego, co Goberno de España, é totalmente obstrucionista. Non hai ningún tipo de colaboración para traballar en mellorar a xustiza deste país, senón para poñer trabas no camino. Polo tanto, nós sí que imos apoiar esta iniciativa porque creemos na mellora necesaria da xustiza e que para que isto se produza ten que estar dotada de todos os medios materiais e persoais necesarios. Nada máis e moitas gracias.
Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Tabarés. Gracias, señor presidente. Señorías, señora Varela, ningún problema, Si quere que votemos por puntos, punto 1 e 2 dunha parte, 3 e 4 por separado. Si quere que introduzamos máis todavía para que quede claro que a competencia para crear unidades judiciais é do Estado, oiga, poñemos cantas veces faga falta en as cores que vostede queira. Por eso non hai problema. Por que a nosa autoemenda? Por unha cuestión de competencias, efectivamente. Porque consideramos que as competencias que ten a Xunta de Galiza en materia de planta de demarcación judicial son escasas. Por que? Porque Galiza non pode decidir crear unha praza de xueza de magistrada. Non pode. E consideramos que eso é unha eiva importante. Porque consideramos que limitar unha transformación dun xulgado, dunha sección a outra sección diferente, que simplemente a Xunta teña capacidade de informe, parece que pouco. Para considerar unha extensión da xurisdicción dunha sección, simplemente que Galiza teña a capacidade para informar, consideramos que é pouco. E por iso a razón da nosa emenda. O resto pode ver que é bastante literal. En todo caso, aceptamos votación por puntos, 1 e 2 por separado, 3 e 4, e se hai que corrixir algo máis, corrixímolo. Pero agora ben, con eso non tratemos de desviar a atención. Houve unha decisión en xuño deste ano, a decisión do Goberno do Estado de crear 4 unidades judiciais, 2 en Vigo e Coruña, por transformación dun xulgado de instrucción, como amenazaba xa o director xeral de Xustiza, como amenazou, de instrucción en seccións de violencia sobre a muller. Que fixo a Xunta de Galiza? Nada de nada. Nada de nada. Ten competencias en materia de informe e nin siquiera informou. Nada de nada. Despois, acordou nese Real Decreto a creación de unidades judiciais de violencia sobre a muller en Ourense e Santiago, extendendo de maneira exorbitante a súa competencia a outros 7 ou 9 partidos judiciais. E a Xunta de Galiza que fixo? Manifestar a súa conformidade. Por a porta de atrás, queixarse, pero manifestou a súa conformidade. Perdón, señora Varela, non é un problema, perdón, Queres un caramelo? Toma. Iago, queres un caramelo? Non sei se dá tempo. Gracias. Tranquilo. Aceptamos todo do enemigo, transiximos, aceptamos caramelos, é dicir, hoxe estamos de boas. Pero, señora Varela, a cuestión non é que a Xunta cargue cos gastos de trasladar as víctimas. O problema é que unha víctima da Mezquita, unha víctima da Gudiña, teña que trasladarse a Ourense para poder denunciar en materia de violencia sobre a muller. Non é unha cuestión de custes, é unha cuestión de atención ás víctimas. E iso o teñen totalmente relegado. En este aspecto parece que non é nada importante, e é o primeiro. E hai outra cuestión tamén importante, a carga de traballo. Os xulgados, as unidades judiciais, as seccións dos tribunais de instancia específicos en violencia sobre a muller nacerán colapsados. E non o di só o Bloque Nacionalista Galego, é que o din as propias xueces e xuizas tanto de Santiago como de Ourense. É unha auténtica responsabilidade coa que vostedes manifestaron conformidade. E iso non pode seguir sendo así. E despois, por último, unha cousa que eu lamento que non tivera tempo de mirar os orzamentos. A Xunta de Galiza, en materia de xustiza, prevé menos funcionarios e funcionarias que no exercicio pasado. Por tanto, non prevé creación de unidade judicial ninguna. Non prevé incremento da oficina judicial, senón o dotaría orzamentalmente, a non ser que señan voluntarias que vayan a traballar gratuitamente. Eso é totalmente falso. Señorías, reconsideren, xa digo, reitero, por nós non vai quedar
un punto 1 e 2 por separado, punto 3 e 4 e pactamos o que faga falta, porque desgraciadamente o crear xueces, o que crear plazas de magistrados non depende da Xunta de Galiza. O dixemos por activa e por pasiva, e se hai que dicilo máis veces por escrito, non hai problema. É unha desgraza que dependa do Estado, pero é así. Se non queren reclamar esa transferencia, pois ben, voten en contra, pero por favor, si voten a favor do punto 3 e 4. Nada máis e moitas gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de don Gonzalo Trenor, sobre a demanda que debe dirixir a Xunta de Galicia ao Goberno de España en relación coa situación dos servicios ferroviarios en Galicia. A esta proposición non de lei presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Para formular a proposición ten a palabra o señor Trenor. Moi boas tardes, señorías. Moitas gracias, presidente. Cando pensamos que xa tiñamos visto e padecido de todo do Ministerio de Óscar Puente, pois este supérase en neglixencia, en irresponsabilidade e en maltrato a Galicia. Aquí nesta mesma Cámara xa temos debatido en múltiples ocasións sobre a precariedade e os problemas que asedian ao transporte ferroviario de Galicia. Non só nesta legislatura, senón tamén na anterior. Temos chegado a infinidade de acordos, temos aprobado infinidade de iniciativas pedindo que finalice este abandono do Goberno de Sánchez a Galicia, que se traballe para finalizar ou para acabar con esas incidencias e cos problemas ferroviarios que, por desgracia, todos os galegos sufrimos. Señorías, os galegos reclamamos un servicio ferroviario de calidade e homologable co resto de rexións europeas. E o Goberno de Sánchez, ante esta reclamación lexítima, nos responde con investimentos pendentes, con 3 convencionais suprimidos durante a pandemia que aínda non se recuperaron, con falta de oferta e de frecuencias de alta velocidade e de media distancia, incumprimento dos horarios, dos tempos de viaxe, a supresión de servicios en previo aviso, averías constantes cando non é unha cousa e outra, problemas coa web, coa compra de billetes anticipada. En definitiva, todo isto amosa un abandono absoluto dos ferrocarrís en Galicia. E ante unha reclamación lexítima, o Goberno Central responde cun agravio continuado que provoca un servicio de transporte ferroviario en Galicia precario. Son moitas as infraestructuras que o Goberno Central debe acometer en materia ferroviaria e que vai demorando. E de sobra coñecida a nosa postura sobre o plan director do Correo Atlántico, levamos anos pelexando para que se invistan en Galicia 80.000 millóns que nos permitan ter un transporte de mercancías conectado co resto de Europa, pero non podemos perder de vista tampouco as mellores necesarias nas conexións da Coruña a Ferrol, pasando por Betanzos, de Coruña a Lugo, de Ferrol Ribadeo ou de Vigo a Ourense. Tampouco a execución de obras importantes da AVE Galicia-Madrid que siguen sin executarse, que permitiría reducir tempos de percorrido, como pode ser a variante exterior de Ourense, sobre todo o tramo de Seixalbo a estación de Ourense, que leva parada de 2011, a dotación de dobre vía nos teitos onde aínda non os hai, fundamental para que poidan tamén haber outros operadores e para que se poda incrementar o número de frecuencias, e tamén a mellora dos túneles de Padornelo. Tamén hai que destacar as incidencias de alta velocidade e os incumprimentos. O AVE Madrid nunca funcionou correctamente e a este servicio deficiente hai que engadir o incumprimento dos compromisos polo Goberno Central, tanto en frecuencias como en tempos de percorrido. Promesas incumpridas é o que define, o que caracteriza a este Goberno. Incluso en cuestións tan sinxelas como nomear a un interlocutor directo co que se poda falar a Administración Galega coa Administración Central sobre as incidencias que están a ocurrir día tras día no servicio ferroviario. O ano pasado, en xuño do ano pasado, o secretario de Estado de Transporte comprometeuse a designar de xeito inmediato un interlocutor,
un ano e medio despois seguimos agardando ese nomeamento e que nin siquiera teñen palabra para unha cuestión tan sinxela como definir a un interlocutor. Levamos anos tamén agardando polo plan director do Corredor Atlántico. O Goberno galego segue sen dispoñer de cifras e prazos concretos sobre a relación de obras e o horizonte temporal de execución deste plan que é estratégico e prioritaria para a comunicación e a logística do noroeste peninsular. O Goberno galego segue sen dispoñer, pero tamén os galegos e galegas seguimos sen saber que é o que quere o Goberno central para a nosa comunidade. E tamén as faltas de avances no AVE Vigo o Porto ou a saída sur de Vigo ou mesmo a exclusión de Vigo como porto nodal son malas noticias para Galicia. Nada sabemos tampouco dese grupo de traballo técnico para facer un seguimento dese plan que presuntamente o Ministerio de Transporte constituíu a primeiros de ano na Coruña e que estaría coordinado polo comisionado do Corredor Atlántico. Nada de nada sabemos de todo iso. Señorías, todo isto que evidencia unha situación de abandono e o abandono ten consecuencias moi graves. Xa o viñamos avisando e o vimos este verán porque xusto cando era máis necesario contar cun servicio ferroviario de calidade todo o sistema ferroviario colapsou. A vaga de lumes tuvo unha afección moi importante sobre a conexión ferroviaria de Galicia e a resposta do Goberno central pasará a historia por abandonar a milleiros de persoas a súa sorte. O martes 12 de agosto suspendíase o servicio ferroviario na provincia de Ourense. Entre os días 12 e 14 alternouse o peche e restablecemento de circulación ferroviaria en diferentes poboacións da provincia, pasando a suspensión total entre Ourense e Zamora ata o mércores 20 de agosto, unha semana despois do primeiro corte. Por deixalo claro, porque tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista teñen a veces certa amnesia selectiva, eso sí, a hora de exixir responsabilidades, a infraestructura e os servicios da rede ferroviaria é de competencia exclusiva do Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible. Pois ben, señorías, a consecuencia máis importante da suspensión de servicio e según as cifras oficiais dadas polo Ministerio, Adif e Renfe, foron os máis de 50.000 pasaxeiros afectados e os 101 trens suprimidos. Fagan, señorías, un esforzo e póñanse no lugar desas persoas, familias con nenos, persoas enfermas con necesidade de medicación, maiores que precisaban axuda, xente que tiña problemas económicos, en definitiva, 50.000 persoas afectadas. Para algunhas, o mellor foi un trastorno menor, porque puderon atopar solución facilmente, pero para a maioría foi unha situación angustiosa e un problema moi importante, señorías. E a resposta de Renfe e Adif a todas estas persoas e o caso ferroviario ocasionado por a vaga de lumes foi moi deficiente. Primeiro, comunicaron e informaron deficientemente. Segundo, houve unha ausencia absoluta de alternativa de transporte. E terceiro, abandonaron as súas propias competencias e despois, por enriba de todo isto, ameazaron con demandar os gobernos autonómicos. Señorías, en relación á información aos pasaxeiros, Renfe foi proporcionando información, principalmente a través da rede social X. En esa mesma rede, en outros medios están registradas as denuncias, as dúbidas e as queixas que parte dos usuarios trasladaron por esta canle. Houbo unha manifiesta deficiencia na comunicación por parte da compañía operadora. Foi insuficiente a información recibida. Esa información foi confusa e xerou máis incerteza que tranquilidade. De la Xunta de Galicia e tamén desta Cámara denunciamos xa fai tempo a necesidade de que Renfe mellorara a súa provisión de información ante retrasos, averías e incidencias que lamentablemente son constantes. E ademais pensen que hai moitísima xente que non ten perfil nesa rede social en X. As queixas dos viaxeiros afectados non fan máis que subliñar novamente a desatención da operadora e a necesidade de mellora. E, señorías, sendo 50.000 os pasaxeiros, os viaxeiros tirados e 101 os trens suprimidos, só facilitaron transporte a destino a 5.000 persoas, só o 10%, e só mobilizaron 65 autobuses nos xoves 14 de agosto, e o resto dos días nada. 45.000 persoas, señorías, tiveron que buscarse a vida polos seus propios medios, atoparon de dormir, comer, asearse, e formas de chegar ao seu destino, asumindo un custo extra de vehículos de aluguer, de billetes de avión ou facendo uso de plataformas de coches compartidos. A causa
de que as alternativas ofrecidas polo Goberno Central foron insuficientes, tardías e descoordinadas. Hasta a asistencia aos pasaxeiros nas estacións foi lamentable. Presumiron o Goberno Central de que as estacións de Madrid, Chamartín e varias estacións galegas permaneceron abertos para a noite para os usuarios afectados. Segundo Renfe, se lles facilitaron kit de comida e bebida. E, sen embargo, as persoas tiradas nas estacións denunciaron ese trato vexatorio, a falta de comida, de bebida e tamén de mantas. En definitiva, un abandono absoluto por parte do Goberno Central. Señorías, xa para rematar, quere decir que hai que tomarse como unha mala broma encima desa ameaza por parte do Goberno Central de demandar as comunidades autónomas para reclamarlles en torno a uns 3 millóns de euros. O Goberno Central non asume as súas competencias e pretendan que sean outros os que asuman as perdas económicas resultado das súas decisións e carencias. Pero non só é que sea ofensivo para o Goberno galego, é que é un insulto para todos os galegos e galegas e para todos aqueles pasaxeiros que foron abandonados polo Goberno Central. Más nada, muchas gracias. Gracias. Papeles. Grupo Parlamentario Socialista, señor López Font. Grazas, presidente. Boa tarde a todas e todos. Señor Trénor, obrígame a repetirme. Vostede nunca defrauda, pero sempre avergonza. E o mellor de todo, debo recoñecer que vostede cada día supérase. Nos últimos días de agosto facía moita calor en Galicia e imagínome que lle influíu a vostede a redactar esta proposta. Porque é un texto para salir do paso, só para falar do goberno de Pedro Sánchez e como xa lles dá vergüenza falar da AP9, agora toca ferrocarril. No seu grupo hai un factor predominante, a utilización da demagoxia. Os límites ponos cada un de vostedes, pero é a tónica xeral. E non sei se vostede pretende ser o mellor dos 40, pero a verdade fai méritos. Neste texto oco, repetitivo e indigno que vostede utilice as interrupcións, que por motivos de seguridade tiveron que levarse a cabo con motivo dos incendios do pasado mes de agosto. É un insulto ás persoas que o perderon todo, aos que traballaron por encima da súa resistencia física para apagar os lumes que vostedes, que apoian a un goberno que non puso a prevención necesaria para evitar os incendios e que xestionaron a crise de forma tan neglixente, veñan aquí a utilizar aos viaxeiros cando as decisións de interrupción eran pola súa seguridade. Pone no texto da proposta 30.000 viaxeiros e resulta que en 2 días incrementáronse en 20.000. Ahora son 50.000. É de supoñer que vostede, se fose responsable, non ordenaría as interrupcións. Un irresponsable e un demagogo, quizá o mellor do seu grupo. Para vostedes todo é un caos. E o único caos en relación cos incendios foi a xestión do goberno galego nesas datas. Pero falando de caos en transporte, sería máis proveitoso, señor Trénor, que se preocupase do que o goberno do PP de Galicia xestiona. O transporte por estrada, competencia da Xunta, sé que é un caos. 44 anos despois daquel febreiro de 1981, escoitóse en Galicia todos al suelo. Era o chofer dun autobús concesionario da Xunta que, ante a presencia da Garda Civil, paradoxos da vida, pediu aos usuarios dese autobús, os moitos que ían de pé, que se tirasen ao chan para evitar a detención do autobús
pola Guardia Civil. E sei que é un caos, un perigro que se día a día no servizo do transporte por estrada sen que o Goberno galego faga nada. Caos no transporte escolar, precisamente ao comenzo do curso escolar. O servizo non está adaptado ás necesidades dos alumnos. Son os estudantes que ten que adaptarse aos horarios o que supón perdas de clase. Caos coa anulación da concesión no servicio en Valmiñor e Baixo Miño polas queixas reiteradas do mal funcionamento do servicio, agora recoñecidas pola Xunta cando levamos anos denunciándoas aquí. Falemos de ferrocarril. O Goberno de Pedro Sánchez está a protagonizar o maior esforzo inversor en materia ferroviaria en Galicia das últimas décadas. Un cambio de rumbo que puso fin a anos de abandono e estancamento por parte de outros gobernos. Desde 2018, a aposta polo transporte ferroviario converteuse nun dos piares da modernización das infraestructuras galegas cunha planificación integral que combina investimento público, tecnoloxía e compromiso territorial. Só dentro do corredor atlántico noroeste, o único en non enterarse é vostede, o Ministerio de Transportes contempla 4.561 millóns de euros ata 2030. Un plan director que transformará a rede ferroviaria galega con actuación en líneas de mercadorías, renovación de vía, electrificación, accesos portuarios e modernización de instalacións. En 2025, o Goberno de Pedro Sánchez licitou 1.789 millóns de euros. Cifras oficiais que poden comprobar. Un volume que representa un esforzo sen precedentes e unha clara aposta por la vertebración de Galicia. O avance do corredor Ourense-Monforte-Lugo simboliza esa transformación. Máis de 666 millóns de euros para a renovación integral de unha línea que se moderniza por fin tras décadas de atraso. A inauguración do túnel de Ural en setembro de 2025 converteuse en símbolo do novo tempo, o paso do abandono á modernidade e do esquecemento á responsabilidade. En palabras do delegado do Goberno. Xunto a iso, prográmanse a electrificación dos 73 kilómetros entre Monforte e Lugo e a adaptación a 25 kilovoltios da liña Ourense-Monforte, incrementando a fiabilidade e reducendo tempos de viaxe. Na área atlántica, a prioridade é reforzar a conexión internacional con Portugal. O Goberno adxudicou os estudos de saída sur de Vigo e o treito Porriño, fronteira portuguesa, e licitou o trazado de Cerdedo que completará o eixo de alta prestación Vigo-Porto-Lisboa, un proxecto estratégico de integración ibérica europea. O esforzo do Estado tamén se reflicte na modernización da rede de ancho métrico no norte, con investimentos de 3,7 millóns de euros para estabilización e seguridade entre Ortigueira e Burela, e nos accesos ferroviarios aos portos de Ferrol e Coruña, que suman máis de 200 millóns de euros, reforzando a competitividade logística da fachada atlántica. Ademais, o compromiso coa intermodalidade materialízase nas intermodais das grandes cidades galegas, con investimento global que supera nos 250 millóns de euros e coa recente inauguración da estación intermodal de Santiago Daniel Castelao, con un investimento de 53 millóns de euros. Desde 2018, o uso do tren en Galicia aumentou un 80% gracias ao esforzo do Goberno do Estado. O tren en Galicia está na mellor situación histórica e os datos son incontestables. Nunca tanta xente usou o tren, nunca tantas prazas houbo, polo tanto as incidencias son mínimas e o servicio ten tanto uso porque funciona ben. Ademais, estáse a elaborar
o estudo para a creación e potenciación da rede de cercanías, un compromiso histórico coa vertebración territorial do que xa falaremos. Galicia avanza sobre vías de progreso despois de anos de inmobilismo. As cifras, os proxectos e os resultados confirman que o goberno de Pedro Sánchez fixo máis polo ferrocarril galego en 7 anos que outros en décadas, transformando un sistema obsoleto nun modelo de mobilidade moderna, segura e verde. Por iso presentamos unha emenda. A miña compañeira Patricia Otero, anterior diputada neste Parlamento, finalizaba a súa intervención no Congreso afirmando en lingua galega que a Galicia e ao sistema ferroviario séntalle ben Pedro Sánchez. Grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Bueno, eu penso que lle pasou a outras señorías que veñen de Ourense pola mañá, esta mañá. Non viga ningunha, pero creo que máis de un tuvo que compartir comigo o tren esa mañá. Pola altura de Silleda, máis ou menos, porque comprobei no Google Maps, de repente o tren parou así, ademais, unha frenada bastante grande, non? Sorprendeume, non? Eu pensei que se trataba dunha mera reducción de velocidade e dixen, bueno, resultou que perdeu, según nos veu explicando despois un personal de Renfe, pois que o tren de repente se quedou sin corriente, sin electricidade, de aí a parada, non? A desaceleración que percibimos. Estuvo bastante rato. Por certo, tuveron que apagar as luces porque ao parecer tiña que reiniciar todo o sistema. E claro, imagínense vostedes bastante rato nun tren parado, coas luces apagadas, os viaxeiros xa empezaban a confraternizar. Acordeime daquel relato de Cortázar, non sei se vostedes o leron, donde hai un embotellamiento nunha autopista e quedan os coches ali parados durante moitas horas e os viaxeiros salen dos coches e empezan a falar e casi se empezan a facer novios algúns. Bueno, un relato fascinante, non? Cortázar tiña un verdadeiro estudio sociolóxico que escribiu Cortázar a partir dese embotellamiento. Bueno, pois a min veuseme esa cousa e dixe, bueno, aquí tamén hai guión pa un relato, non? Aquí, se o tempo de parada do tren se mantén, pois aquí poden empezar a pasar cousas. Bueno, regalo o guión a quen teña inspiración para escribir. Quero decir con isto, que eu cando estaba dicindo o señor portavoz do Partido Socialista un tren moderno, un tren non sei que calificativos puxe, acordeime do xa mañá, e dixen, bueno, hombre, porque a cuestión é que non é tampouco infrecuente esa clase de incidentes no tren, non? E eu preguntábame tamén se iso pasaría en Cataluña, en Madrid, en outras partes de España, se esa mesma situación, digamos, tercermundista, que eu cheguei a temer por chegar a tempo ao pleno, tiña moción, como saben vostedes, e dixen, vou quedar aquí colgado no tren e non vou poder defender a moción, porque ademais é unha situación de incertidumbre. Bueno, quero dicir que esas situacións nos trens aquí en Galicia se repiten moitas veces. O portavoz do Partido Popular nomeou moitas circunstancias dese tipo. Quero aproveitar a intervención para recordar, para lembrar a demanda que facemos ao Estado Central en aras da recuperación das frecuencias da Gudiña. Seguimos pedindo que se manteñan esas frecuencias e esas líneas. Como recordarán, houve unha manifestación que posiblemente foi das máis grandes na historia da provincia de Ourense na Gudiña o día 2 de agosto, se non me falla a memoria, e seguir reclamando ese caso concreto das frecuencias da Gudiña, pero moitas outras cuestións que, como xa has dixo o portavoz do Partido Popular, non
non procede repetilas. Tamén é verdade que non sei se noutras partes de Galicia tiveran tido lugar os incendios ou os servicios de Renfe hubieran sido millores, probablemente sí. Tampouco hai que olvidar que algúns dos incendios foron precisamente causados por tres. O sea que tamén ao mellor hai que pedir algunha responsabilidade neso. O señor Óscar Puente a veces tamén, hai veces que fala e sube o pan polo menos na provincia de Ourense, porque, bueno, todos vostedes coñecen algúns comentarios que fixo en redes, bueno, a verdade é que eu non nos estimaría, digamos, dignos de ser pronunciados por un ministro, e sobre todo en algúns casos concretos, algúns tweets concretos que fixo en relación ao tren da Gudiña e a recuperación das frecuencias e outros servicios. Bueno, quero dicir con isto que apoiaremos a proposta do Partido Popular, porque con independencia de que a Xunta de Galicia tamén teña as súas deficiencias no tema de transporte público, do que tamén se teñen falado aquí, se seguirá falando cando proceda. No caso concreto que nos atañe, pois eu penso que é un lugar común por parte da ciudadanía que o servicio de tren en Galicia a calidade do servicio está moi por debaixo do que hai noutras partes de España. Nada máis, gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Ríos Santomé. Grazas, presidente. Boa tarde a todos e a todas. Eu quería aproveitar para agradecer ao Partido Popular, dende a súa Secretaría Xeral, a súa portavocía parlamentar e voceiros e voceiras sectoriais, pola súa incansable difusión das resolucións do Comité Central da UPG, porque toda contribución para espallar os nosos posicionamentos achéganos aos nosos obxectivos estratégicos e incentiva o debate na sociedade. De verdade que o agradecemos, porque se eses posicionamentos fan públicos é precisamente para que a xente os coñeza. Así que grazas ao Partido Popular por facerlle esa difusión e tamén a xente que publica artigos sempre os días despois e demais, porque a verdade é que son moi positivos e a verdade é que lle agradecemos. Pero indo xa a cuestión que viñamos falar, porque aquí a verdade é que falouse de todo menos dos servizos ferroviarios galegos, e o Partido Popular hoxe trae aquí pois unha iniciativa hipócrita unha vez máis, e só hai que ver o que fixo o Partido Popular nas Cortes do Estado nestes últimos meses. O Partido Popular trouxo unha iniciativa moi similar a esta sobre o caos ferroviario ao Senado o mes pasado, e de Galicia non se acordou para nada. Nin mencionou ningún dos problemas do servizo ferroviario galego en ningunha, nin sequera na iniciativa, nin tampouco na defensa desta moción no Senado do Partido Popular. E fronte a un Partido Popular que se olvida de Galiza unha vez sae deste Parlamento, porque lle pesa máis o que lle pesa que o que lle ten que pesar, fronte a iso está o BNG. O BNG, que é a única organización política que defende os servizos ferroviarios galegos aquí e tamén en Madrid, tanto a man de Néstor Rego no Congreso como de Carme da Silva no Senado. O Partido Popular rápido se lle esquece Galiza cando cruza o Padornelo, porque a vostede realmente os servizos ferroviarios galegos importalles ben pouco. Falaba vostede, señor Trénor, de que nós temos amnesia selectiva para un grupo parlamentar que pensa que o mundo comezou no 2018 despois da moción de censura a Mariano Rajoy. Que pasaba con Mariano Rajoy e con Ana Pastor cando era ministra no goberno de España? A época de maiores recortes nos horarios, nos servizos ferroviarios galegos, o abandono completo do FEBE. Realmente vostedes non están para falar de ningún tipo de investimento a nivel ferroviario, ou non están a falar do que se recupera ou que se deixa de recuperar. Realmente a min faltoume moito contido na súa intervención, señor Trénor, porque se limitou a describir unha realidade. Efectivamente, houbo paróns no servizo ferroviario por mor dos incendios, e efectivamente tamén, cando te atopas cunha circunstancia sobrevida
e tes que tomar unha decisión como a de eliminación dos servizos de forma temporal, o problema non é a causa, senón como se reacciona, que medidas se poñen para que isto teña o menor custe para a poboación, desde o punto de vista das molestias, de tempo e tamén desde o punto de vista económico. E podemos estar de acordo en que as cousas se puideron facer mellor, pero ligar toda unha iniciativa sobre os servizos ferroviarios a esta cuestión puntual eu creo que é disparar moi baixo, señor Treno, sobre todo porque hai moitísimas problemáticas que o Partido Popular se nega a falar e, sobre todo, hai unha cuestión que sí que fai, que é que se nega a apoiar o traballo que fai o BNG, porque, lembrolle, este mismo mes, o BNG conseguía impulsar a implantación do servizo de proximidade ferroviario en Galiza. A vostedes iso que lles parece? Parecíes ben, parecíes mal, vostedes nunca reclamaron, ni o van a reclamar, un servizo de cercanías, de proximidade en Galiza. Tamén grazas ao traballo do BNG no Congreso é que hoxe temos estes estudos, os estudos tanto para a conexión Santiago-Lugo, temos tamén os estudos da proximidade e tamén todo o que ten que ver coa saída sur de Vigo, porque efectivamente o Partido Socialista non regala nada, porque é igual que vostedes, e se levan turnando no poder todos estes anos no goberno do Estado, discriminando a este país. Eu li estes días tamén algún artigo destes que lles falaba ao principio, que axudan moito, que son moi necesarios, de había quen nos chamaba antiguos ou arcaicos. Non sei se vostede tivo tempo a ler ese artigo. Realmente, señor Trenor, o problema de ser antigos é que temos memoria. Para vostedes isto empezou despois da moción de censura de Mariano Rajoy, pero nós sabemos que é a historia deste país. E a historia deste país, ou a historia de discriminación, e tamén, e neste caso concreto dos servizos ferroviarios, tamén unha historia de colonialismo por parte do goberno do Estado. Todas e cada unha das grandes inversións que se fixeron nos servizos ferroviarios galegos, moi poucas, foron simplemente para conectar Madrid con Galiza, nunha clara política tanto colonial como extractivista. Sin embargo, a vostedes se lles olvida por completo a uns e a outros cando gobernan no Estado español que realmente a importancia que ten un servizo ferroviario robusto, potente, é articular e vertebrar o territorio nacional galego. Eso é algo fundamental. E que vostedes, mentre están entretidos e entretidas co último tuit do ministro Puente, pois todas estas cuestións, as de comer, as que lle importa realmente a xente e non esta absurda loita partidista que se traen entre uns e outros mediante a utilización do Parlamento de Galiza, pois realmente se esquecen e sempre ten que ser o BNG quen defenda todas estas cuestións. Sempre. Que fan vostedes no Senado? Efectivamente, o mes pasado, unha moción do Partido Popular no Senado para reprobar o ministro Puente, que tamén, curiosamente, foron da man do independentismo catalán de Junts para aprobalo, non? Argumentos de quita e pon, realmente sin ningún tipo de base. De Galiza, como dicía antes, non falaron absolutamente nada. De Galiza non falaron absolutamente nada, nin van a falar porque realmente non lles interesa. Non lles interesa, señor Trenor, e así nos vai. E así temos o servizo de ferroviario que temos neste país como temos. Nada da conexión de Ferrol, nada da saída sur, nada da proximidade, nada do FEBE. Non sabemos nada de vostedes, señor Trenor, máis que, efectivamente, fan seguimento das redes sociais do ministro, que me parece moi lícito, pero creo que aquí estamos para outras cousas, para propoñer e para realmente mellorar a calidade de vida dos galegos e das galegas, e vostedes están intentando simplemente mellorar a calidade de vida dos que pensan que poden ser ministros e ministras do Partido Popular dentro de X anos. E iso para a cidadanía galega non sirve, señor Trenor. Señor Font, deixen de repetir o tema, é que ao final é que é un argumento que se lles volve en contra demasiado fácil, non? Esta frase, este enunciado de estamos na mellor época situación histórica do tren. Iso fala moi mal de vostedes e de quen os precedeu tamén en outras legislaturas, porque se esta é a mellor época do tren en Galiza, como estaríamos antes? Se esta é a mellor época... Sí,
e vostedes cando gobernaron anteriormente, sí, o pim pam pum entre Partido Popular e Partido Socialista para que nadie cambie, para que Galiza siga sin as infraestructuras e servizos ferroviarios os que teñen dereito. A mellor situación do ferrocarril en Galiza aínda está por vir, cando realmente sexamos nós quen decida sobre os servizos ferroviarios, cando sexamos quen de articular realmente de xeito nacional as nosas comunicacións, cando ese servizo de proximidade exista, cando realmente o pobo galego decida sobre o seu futuro tamén nos servizos ferroviarios, porque é algo totalmente fundamental para o exercicio de calquer tipo de emprego, para a vida, en definitiva, dos galegos e das galegas, mentras vostedes sigan pelexándose por tweets e por chorradas, e nos seguiremos traballando en prol dos dereitos da ciudadanía galega. Máis nada. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Trenor. Eu pensei, señor Ríos, que o Comité Central do UPG, polo menos neste tema, pensei que polo menos nisto o Comité Central apoiaría o Partido Popular na reivindicación dun servicio ferroviario comparable co do resto de Europa. Eu pensei que despois do caos ocorrido este verán, o Comité Central da UPG, despois de ver a miles de persoas abandonadas e tiradas, polo menos, neste caso, tería un pouco de sensibilidade con todos os galegos e as galegas, pero xa vexo que non. Xa vexo que para vostedes todo o que ocurriu en verán e todo este caos e toda a xente abandonada o resumiu vostede nunha frase, que ademais incluso hasta flautou a voz, suavizou a voz. As cousas puideron facerse millor. E o dixo ademais así, todo suave, non vai a ser que alguén se poda molestar, como ben di unha compañeira mía, señor Ríos, tan bravos contra a Xunta e tan mansos con Pedro Sánchez. Mire, o Partido Popular presentou unha iniciativa que o que está a pedir é a posta en marcha das medidas urxentes necesarias para que non se volva a repetir o caos ferroviario que se desata cada vez que suspende o servicio ferroviario pola causa que sexa, tanto no referente aos medios a dispoñer e tamén a información ás persoas usuarias e a comunicación e coordinación coas administracións afectadas. E tamén pedimos o desbloqueo con carácter urxente de proxectos prioritarios retrasados e dos que non se teñen novas. Iso é a gran locura do Partido Popular, o sea, pedir infraestructuras e pedir que non se repita o caos que vivimos neste verán. Pero, bueno, supoño que o Comité Central da UPG está máis preocupado da revolución, de dividir a sociedade e de facer campañas de acoso e de sinalamento que dos problemas dos galegos e das galegas, señor Ríos. E, señor Fon, nunca escoitei nesta Cámara unha intervención tan fora de lugar e tan inoportuna como a súa. Así yo digo. E eu creo que o problema é de traer unha iniciativa escrita e non ter a máis mínima capacidade para moverse e para modificar esa iniciativa. Mire, o mellor é que vostede sí que ten capacidade, que non tiña era motivación. A próxima vez non se preocupe, que lle traigo aquí unha chistorra e seguramente que un socialista como vostede modifica a súa intervención. Pero miren, eu non lle vou a faltar o respeto como fixo vostede. Non o vou facer. Eu non vou insultar ningún deputado como fixo vostede aquí. E non vou facer por unha cousa. Primeiro, porque os meus pais me enseñaron a respetar as persoas maiores. E eu vou non facer. Créame. Pero mire, fronte a unha iniciativa de ferrocarrís, o señor Fon presenta unha emenda sobre autobuses. Mire, hasta Jéssica sabía a diferencia. Hasta Jéssica, señor Fon. Pero é que ademais é vostede moi pouco oportuno, señor Fon, como menciona aquí o servicio de autobuses, cando o Goberno Central acaba de darlle pa diante a unha lei e o seu grupo que vai a privar a 22 municipios de Galicia, que vai afectar a 130.000 galegos de paradas de autobús. Eso é que vostede encima é inoportuno, non sei que confunda o sistema de transporte, é que encima é vostede moi pouco oportuno. Pero, bueno, xa dixo o ministro que o da vertebración territorial non era cosa súa, non? E vostede o colle o pé da letra. Hoxe,
a señora Díaz, a vicepresidente do seu goberno, definiu o seu propio goberno como goberno da corrupción. E creo que foi unha das cousas máis acertadas que pudo facer a señora Díaz. Señorías, sobre a emenda. Lóxicamente non podemos aceptar a emenda do señor Fon. Eu creo que se equivocou hasta de cámara, creo que equivocouse de tema e, como xa dixen, equivocouse de ton. Pero non se preocupe que aquí estaremos para recordarlle as súas veras. Gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña María Cristina Fernández da Vila, sobre as medidas que a Xunta de Galicia debe adoptar co obxectivo de mellorar a situación profesional e laboral do profesorado dos centros públicos de ensino. Non se presentaron emendas para formular a proposición non de lei. Ten a palabra a señora Fernández da Vila. Boa tarde a todos e a todas, grazas, presidente. Na antigüidade, as mestras e mestres eran as sofistas, persoas sabias que ensinaban distintas materias usando a arte, retórica e a oratoria. Apareceron tamén as pedagogas, que non ensinaban, pero facían seguimento do comportamento dos nenos e nenas nas escolas. Isto permite apreciar o inmenso valor que daban na antiga Grecia ao traslado de coñecementos ás persoas que os transmitían. No Imperio Romano tiñan os eruditos e tamén os titores privados para aqueles cidadáns con maior poder adquisitivo, ensinantes recoñecidos e de gran estima tamén. Esta profesión foi evolucionando de distinto xeito ao longo de todo o tempo. Na Idade Media apareceron as universidades e nos mosteiros os estudios teolóxicos e as humanidades. Incorporouse a investigación na época do Renacemento, pero foi durante a Revolución Industrial cando a figura do mestre adquiriu unha gran relevancia. Durante o século XIX configúrase a educación pública preparando o seu alumnado para a vida en sociedade, ensinando habilidades prácticas, xunto con principios morais e cidadáns, diversifícanse as disciplinas e métodos pedagóxicos e a participación activa dos estudiantes. Malia que na época da ditadura franquista moitos mestres e mestras foron asusticiadas ou desterradas para evitar que incitaran precisamente a poboación contra o réxime represivo, durante a transición esta profesión foi en auxe, conformando polo Estado unha rede de centros de ensino públicos integrando ademais as escolas galegas cedidas polos emigrantes. Durante a ditadura os salarios eran precarios, de aí a frase pasar máis fame que un mestre na escola, pero ao seu remate reivindicaron os seus dereitos laborais e un salario acorde ás súas responsabilidades. E gracias á negociación sindical, o século XXI chega nunhas condicións máis favorables que nas décadas anteriores. Pero houve un serio problema coas crises do 2008 e 2012, en todo o Estado, pero tamén na Galiza. En 2007, os acordos do profesorado e a Xunta do bipartito foron un avance importante en dereitos para o profesorado e supuso a incorporación de 1000 docentes novos. Pero a partir das burbullas inmobiliarias e das crisis económicas e financeiras, o profesorado galego sufriu dende 2010 unha serie de recortes consecutivos impulsados polo Goberno autonómico do Partido Popular, para propiciar un aforro no gasto de persoal. Conselaron o seu salario, reduciron as súas pagas extraordinarias, aumentaron as súas funcións, moitas delas non eran docentes e entre elas a excesiva burocracia, e mermaron dereitos laborais como o aumento horario lectivo, supresión de licencias de formación retribuídas e non retribuídas, contratos precarios que non inclúen os meses de verán, etcétera, etcétera, etcétera. E mentres a calidade educativa comenzaba a resentirse, por outra banda, o profesorado nestas condicións tan duras e precarias debe asumir grandes retos, como son as novas tecnoloxías e a digitalización dos centros onde traballan, o aumento de alumnado con diversidade nas aulas, a necesidade de adaptar a ensinanza a diferentes estilos e ritmos de aprendizaxe ou adaptar métodos de ensinanza a distancia. Neste punto,
E despois deste percorrido a través da historia, pois atopámonos que as mestras e mestres eran persoas de prestixio e moi valoradas. Na ditadura, incluso temidas e temidos. E na actualidade, pois debera ser unha profesión fundamental para a nosa sociedade, fermosa e motivadora, e relevante para as institucións de quen dependen laboral e económicamente. O ensino público é un ensino básico que debe garantir unha calidade educativa a máis elevada posible, xa que está a formar as xeracións que terán a responsabilidade de ensinar, de dirixir, de coidar e servir en todas as áreas as cidadás e cidadáns do futuro. Debe ser un obxectivo, pois, prioritario para o Goberno da Xunta dotar ao sistema educativo das mellores profesionais. E para iso hai que poñer en valor o seu traballo e compensalo debidamente a través de salarios dignos, recuperando os seus dereitos laborais. Malia isto, na Galiza, é unha profesión ninguneada e maltratada pola administración que os contrata, que é a Xunta, que non impulsa a súa formación nas universidades, non premia e valora a súa profesionalidade e que fai que perda prestixio e deixen de ser referentes na sociedade. O PP está empeñado en machacalos, porque ninguén cuestionaba ata este verán o seu criterio docente, pero agora son censurados e as actividades que organizan deben ser autorizadas previamente pola Dirección e pola Consellería de Educación. O Partido Popular no Goberno da Xunta de Galiza leva 16 anos aplicando políticas de continuos recortes que levan o profesorado a problemas de saúde mental derivados do seu traballo, a desmotivación e a abandonar a súa profesión. Confirman esta situación pois, o aumento das xubilacións anticipadas e as numerosas solicitudes de comisión de servicios por saúde, máis incluso que as de conciliación. Polo tanto, a vindeira semana, os días 28 e 29 de outubro, o colectivo de docentes fará unha nova folga que visibilizará a situación que están a padecer dentro dos centros educativos e que afecta, ademais, negativamente na formación e atención ao alumnado, porque non hai máis doloroso para unha docente que ver que o seu alumnado non dispón dos recursos que necesitan, de máis titores, especialistas específicos, orientadoras, coidadoras, etc. Para ir concluindo, a situación en este intre non pode ser peor ni máis frustrante para eles. Están literalmente queimados, con ratios que en moitos casos na secundaria atenden alrededor de 200 estudiantes. Unha diversidade cada vez maior con múltiples diagnósticos, protocolos, migrantes recén chegados, etc. Unha burocracia abafante. O peor horario lectivo en secundaria, en FP, en ensinanzas de réximen especiais en todo o Estado. Unha privatización cada vez máis feroz, sobre todo na formación profesional, creando figuras como a do profesor asociado, que discriminan ao profesorado público. Unha consellería centrada exclusivamente na súa imaxe e a súa propaganda, e agora controlando o labor pedagóxico nos centros e censurando a todo o que teña que ver coa educación en valores democráticos, pacifistas, ecoloxistas e feministas, nos que o Goberno do Partido Popular na Xunta, por suposto, non cree, permitindo que cargos retrógradas como o subdirector xeral de Inspección permaneza aínda no seu posto. Por iso, dende o BNG, traemos as seguintes propostas. Primeiro, actualizar os catálogos, aumentando os cadros de persoal e reforzando os departamentos de orientación con máis especialistas, como orientadores e orientadoras, PTs, ALs e todos eles estables. En segundo lugar, aplicar a baixada das ratios en todos os niveis de xeito inmediato. Computar xa o alumnado NEAE por 2 ou por 3 en todos os niveis educativos, teñan recoñecida a súa discapacidade ou non. Cuarto, recuperar como mínimo os dereitos laborais dos docentes do acordo acadado en 2007 con respecto a horarios, salarios, licencias, etc. e compensando a súa reducción horaria con máis efectivos de profesorado. Quinto, reducir a burocracia nos centros en consenso co profesorado. E sexto e último, retirar o control ideolóxico das instruccións que desenvolven este curso escolar. De momento nada máis. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea, gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor Bouza.
Gracias, presidente. Boa tarde a todos e a todas. Hoxe vimos a falar dunha cuestión, como sempre que falamos de educación, pois básica e fundamental para nós, para o Partido Socialista. E hoxe vimos a falar das condicións do profesorado en Galicia. É xustamente un colectivo que durante anos leva soportando as inclemencias dun goberno da Xunta de Galicia que non entende que a educación ten que ser realmente o piar fundamental dun Estado no que realmente se aposte claramente por unha educación pública e de calidade. E por iso nós hoxe vimos a reivindicar todo ese traballo, o traballo de todo o profesorado galego que se implica, a pesar de todos eses recortes educativos que existen, a pesar das trabas que teñen respecto ás cuestións da burocracia, pero sobre todo tamén a todas aquelas cuestións que teñen que ver e que afectan directamente, como non pode ser de outro xeito, debido a todas as condicións das que estamos falando, a todo o alumnado tamén. Hoxe vimos a falar xustamente de todas estas cuestións nas que xa levamos durante todo este inicio do curso escolar abordando neste Parlamento. Unha cuestión que se repite, e non por ser repetitiva, menos importante, a do catálogo, o famoso catálogo. E digo famoso catálogo porque o Partido Popular emprega o catálogo cando lle convén. Entón, o ano 2009 realmente empregamos esa cifra para cando queremos criticar ao anterior goberno da Xunta de Galicia, pero un catálogo do 2009, no 2025, despois de 16 anos da Xunta de Galicia gobernando, que non está actualizado, ao goberno do Partido Popular parecelle normal. Emprega ese catálogo para decir que se cubren as necesidades en base a un catálogo de 2009. Se o Partido Popular lle parece normal, o mellor é que realmente ese desfase que existe no catálogo é o que conleva a que as necesidades educativas de todo o alumnado non se cubran. Esa é a realidade. E por iso claro que temos que actualizar o catálogo e claro que nós imos a apoiar esta iniciativa. Esta iniciativa porque pide realmente o que a comunidade educativa está pedindo. Pero claro, o Partido Popular non o vai a saber por un motivo, porque non escoita a comunidade educativa. E non escoita a comunidade educativa como xa estamos vendo. Non escoita o profesorado, non escoita as pais e as nais, non escoita tampouco o alumnado, non escoita a ninguén na comunidade educativa, só se escoita a sí mesmo. E así realmente é un modelo, o modelo de gobernar de costas á cidadanía e de costas á propia comunidade educativa. Hoxe quero poñer aquí, en riba da mesa, unha situación que se está dando en Noia. Unha situación absolutamente lamentable, que volve a demostrar como a Xunta de Galicia vulnera claramente os dereitos do alumnado con necesidades especiais. Trátase dun alumno que realmente ten recoñecida a discapacidade do 100%, con grao 3 de dependencia, usuario do transporte adaptado. Que ocorre? Algo absolutamente discriminatorio. Este alumno ten que renunciar, e sí, digo ben, renunciar a 30 minutos de docencia para poder empregar o transporte escolar. Cal é a resposta do goberno da Xunta de Galicia do Partido Popular? O silencio. Non se pode consentir que o silencio ante unha discriminación absoluta existente no ámbito educativo é absolutamente intolerable. Absolutamente intolerable. E por iso hoxe nós queremos reivindicar aquí esta cuestión que evidentemente entronca con todos os puntos que se traen hoxe a debate. As necesidades educativas tamén están relacionadas evidentemente co transporte escolar, con todo o que ten que ver coas necesidades educativas, das ratios e tamén, como non pode ser de outro xeito, das persoas que realizan esas funcións do profesorado, dos PTs e dos ALs e das persoas cuidadoras. Claro que sí, claro que hai que reforzar todas esas persoas que realizan un traballo encomiable na nosa terra. E xa digo isto por anticipado, porque xa estamos acostumados a que o Partido Popular nos ven aquí a decir que vimos atacar os profesionais que tanto traballan, como poden ser os sanitarios ou pode ser o profesorado. Pois eu xa me anticipo. Claro que creemos no profesorado da nosa terra, pero queremos que teña recursos educativos para poder realizar as súas funcións. Iso é o que pedimos hoxe aquí. Que realmente o profesorado de Galicia, que no que nós estamos aquí debatindo, a pesar de que escoitando os debates que se producen aquí, lonxe, moi lonxe de que parezca que isto sexa o Parlamento galego, estamos reivindicando que melloren as condicións laborais e educativas
do profesorado para que melloren, polo tanto, as condicións educativas tamén de todos os nenos e nenas que viven no ámbito educativo. E, polo tanto, claro que vamos a seguir reivindicando, sexa cal sexa a iniciativa, sexa cal sexa o debate, que o Partido Popular e a Xunta de Galicia escoite á comunidade educativa, que escoite aos pais e ás nais. E non nos cansaremos de repetilo, ás veces que faga falla, ata que todos e cada un dos problemas que existen a día de hoxe no sistema educativo se solucionen. Porque esa é a realidade. Se cada un e cada unha dos que estamos aquí saímos pola porta e imos realmente a un centro educativo, poderemos ver cal é a realidade. E iso é o que falla. O Partido Popular fala moito aquí, pero baixa moi pouco ao terreo. Fala moi pouco, aínda que o conselleiro veña aquí a fachendearse de que o que fai primordialmente é falar con todo o mundo. Esa non é a realidade. Se se falase con todo o mundo non se deixaría ás familias absolutamente tiradas, cando o único que están reivindicando son dereitos para os seus fillos e para as súas fillas. E, sobre todo, non se ameazaría, como pasou por parte da Xunta de Galicia, a tantas familias que o único que fixeron foi manifestarse polos dereitos dos seus fillos e das súas fillas. E iso tamén hai que reivindicalo hoxe, porque esa loita que fan todos os pais e as nais realmente non é máis que pedir unha educación pública de calidade, con recursos. E, aparte, agora xa aproveitando que temos os orzamentos da Xunta de Galicia, como non imos a comentar unha cuestión importante, como é, casualmente, vemos como a formación do profesorado no orzamento do ano 2025, no ano 2026, nos orzamentos que se proxectan para o vindeiro ano, que ocorre nestes orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2026? Pois que se reduce a partida para a formación do profesorado. Esa é a realidade dos orzamentos. Ese é o programa que presentou a Xunta de Galicia aquí no Parlamento Galego. Reduce un 0,26 a partida para a formación do profesorado. E despois van a vir aquí a defender os dereitos dos profesores e das profesoras e que respetemos os profesores e as profesoras. Eu pídolles aos señores e señoras do Partido Popular que respeten vostedes aos profesores e as profesoras e, polo tanto, se lles dote de recursos, e máis agora que estamos falando dos recursos como son os orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2026. Por non falar de outras partidas que teremos ocasión de falar durante toda a tramitación dos orzamentos. Polo tanto, conclúo xa facendo a reivindicación coa que comecei, que realmente se garantan os dereitos do profesorado, pero tamén do alumnado que está detrás de todo ese traballo inxente que fan eses grandes profesionais como son os profesores e profesoras. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Vázquez Suárez. Moitas gracias, presidente, e moi boa tarde a todas e a todos. Pois ben, señorías, unha vez máis asistimos a un novo exercicio do Bloque Nacionalista Galego de utilización desta Cámara para facer de altofalante da CIGA e para tentar proxectar unha imaxe totalmente falsa do sistema educativo galego. Nin lles interesa o profesorado nin o alumnado, só lles interesa o conflito, a confrontación e máis a propaganda. E, señorías, convén dicilo alto e claro, Galicia ten un dos mellores sistemas educativos de España, e isto non o digo eu, senón que o din os indicadores, o din tamén os feitos. Temos máis profesorado ca nunca, máis recursos ca nunca, máis medidas de apoio á diversidade ca nunca, en un momento con menos alumnado que nunca. Esa é a realidade. Unha realidade que o Partido Popular construíu con traballo, planificación e acordos, e que o BNG, como decía, quere negar porque non encaixa co seu relato totalmente catastrofista. Pero imos a falar de cifras. Este curso contamos con 31.756 docentes, que, por certo, é a cifra máis alta da historia, maila ter 4.255 alumnos menos
que o curso pasado. Temos máis de 5.000 profesionais adicados á atención á diversidade, o dobre que hai 15 anos. E gracias ao acordo de mellora que vostedes tildan como acordo da vergoña, salváronse 500 aulas en 2 cursos, evitando peches e reforzando cadros de persoal. Esa é a Galicia real, a Galicia que funciona, non a Galicia ficticia que inventan vostedes. Pero non deixa de sorprender a súa incoherencia. Incoherencia porque son moi obedientes cando Pedro Sánchez toma decisións en contar coa Xunta de Galicia, cando o Goberno Central modifica leis educativas sen falar coas comunidades autónomas, cando o Goberno Central fai reunións coas comunidades autónomas a través do correo electrónico, cando se impoñen medidas sen memoria económica. Que ocorre nese momento? Silencio. Ningunha palabra, ningunha defensa de Galicia. Eso é totalmente incoherente, señorías. A min gustaríame saber cal é a opinión do BNG e máis do PSOE de Galicia sobre o que está a acontecer no Concello de Lugo, que hai uns días denunciaba o sindicato Comisións Obreiras, que denuncia porque pretenden poñer profesores en prácticas suplindo a falta de persoal. E despois veñen aquí a este Parlamento a decir que a Xunta de Galicia non contrata o suficiente profesorado necesario para atender todas as necesidades. Por favor, deixen a demagoxia e abandonen a incoherencia. Porque, mire, mentras tanto, mentras fan todo ese alboroto e din todas esas cousas, aquí en Galicia redúcense os ratios en infantil de 25 a 20 alumnos por aula. Isto beneficia a miles de nenos e nenas. E mentras que fai o Goberno Central, pois foron incapaces de introducir ningún cambio real na súa lei educativa de 2020. Pero aquí en Galicia xa se aplicaban medidas pioneiras. E non se queda aí. Se están reducindo burocracia nos centros educativos, máis de 120.000 horas de traballo liberadas, 600 pasos administrativos eliminados. E se está tamén a mellorar a carreira docente, cunha reducción do horario lectivo en infantil e primaria, novas medidas de conciliación, mellora salarial para que se forme ou asuma certas responsabilidades, a creación dunha oficina de apoio ao profesorado. Se puxo en marcha tamén un plan de formación e estáse a elaborar un plan de igualdade nos centros. Iso son feitos, señorías, non son discursos baleiros. Pero o BNG, pola contra, insiste en falar de dereitos laborais, esquecendo que foi o bipartito que empechou 100 aulas en 4 anos, cando había máis alumnado que hoxe. Esa é a súa herdanza, esa é a súa credibilidade. O BNG fala moito, pero cando gobernou fixo xusto o contrario do que agora predica. E non podemos esquecer que detrás desta PNL está tamén a estrategia da CIGA e tamén da UPG, que os seus obxectivos son promover o conflito e axitar as rúas. Eso non o di esta deputada, o di a CIGA e a UPG. E o BNG préstase a ser a súa correa de transmisión política. O seu labor está claro, destruir e crispar. E nesa estrategia coinciden plenamente cos seus irmáns políticos de Bildu, cos que comparten radicalidade, sectarismo e mesmo mesa. Pero miren, Galicia é pioneira en ponderar o alumnado con necesidades educativas especiais por 2 ou por 3, garantindo recursos extraordinarios. Esa medida só existe aquí, en Galicia. Este curso dáse un paso máis no proceso de asignación de recursos extraordinarios aos centros, mediante unha comisión técnica para ofrecer precisamente transparencia, garantías e certezas no proceso. Esta comisión da que falaba encargada de designar os reforzos baixo parámetros comuns e obxectivos. Por certo, non se atopa hoxe aquí agora mesmo a señora Queixas, pero na última comisión cuarta tratou de tacharme de insensible por definir ao profesorado especialista como un recurso extraordinario.
E mire, sorprendeume moitísimo. Vostede que é docente debería de coñecer que eso non o defino eu, senón o decreto de atención á diversidade. É o que di que son recursos extraordinarios, medidas extraordinarias. Pero, en fin, enredar, embarrar e terxiversar. Neso son especialistas. E non... E non menos importante, a neutralidade ideolóxica que tanto lles molesta. Sorprende que se escandalicen porque a Xunta lembra algo tan básico como que as actividades complementarias nos centros deben respetar a pluralidade e a liberdade. Iso non é ningunha ocorrencia do Partido Popular, está recollido tanto na Constitución como na Lei Orgánica de Educación. O problema é que a esquerda necesita sempre adoctrinar, necesita impoñer un pensamento único, mentras nos defendemos todo o contrario, unha escola libre, plural, neutra ideolóxicamente que forme cidadáns críticos non militantes. E por iso, señorías, non podemos apoiar unha proposición que nace do cinismo e da manipulación, que busca só a confrontación e que parte dunha visión distorsionada da realidade. Galicia merece respeto, merece verdade e merece unha política educativa seria. Nós seguiremos dialogando cos sindicatos, aínda que vostedes o acuñen como acordo da vergoña. A min, sinceramente, o que me daría vergoña é ir a recibir instruccións de Bildu. Porque, miren, cal é a realidade? O BNG ao dictado de Bildu, da CIGA e da UPG. O PSDG ao dictado de Sánchez. E nós, señorías, ao dictado dos galegos. Máis nada. Moitas gracias. Para pechar, ten novamente a palabra a autora da proposición non de lei, a señora Cristina Fernández. Ben, señora Vázquez Luciuse, eu estuve a punto hasta de aplaudirlle, fíxese. Ben, o Partido Popular está máis pendente do que fai ou do que di o BNG de, en vez de solventar os problemas que ten a cidadanía galega, que é o que se deberían dedicar, porque a vostedes lle recordo que lle pagan precisamente para iso. O goberno está para iso, precisamente. Pero bueno, señora Vázquez, o seu discurso de verdad que sirve para todo. Da igual para falar de transporte como de todos os que fixeron, os deputados do Partido Popular fixeron ese mismo discurso durante todo o día. É vergoñento. Se alguén se ten que pôr colorado, de verdad, que son vostedes. Utilizan arbitrariamente este Parlamento para que vostedes non se lle dá gana. Ben, o que temos claro é que mentras vostedes aforran cartos públicos os desvían ao sector privado nin máis nin menos que 2.800 millóns de euros en 10 anos de concertos, bueno, pois evidentemente non teñen cartos para atender as necesidades que teñen o alumnado e o profesorado nos centros públicos. Profesorado que ao Partido Popular non lle importa en absoluto, porque están obsesionados en facerse publicidade, terxiversando vostedes os datos que utilizan cada vez que interveñen para confundir e ocultar a realidade, como demostrou a comparecencia do conselleiro o mes pasado. A súa tamén quiso decir exactamente o mismo. E minten compulsivamente, porque se temos cuberto o catálogo de persoal en todos os centros, como explica o Partido Popular na Xunta, que as prazas de titoría na aula cubertas polos docentes contratados para apoio e reforzo. Por que non cubren todas as vacantes que deixan as xubilacións e aquelas de especialistas que recomendaron os informes do alumnado? Como justifican contratar a maioría de especialistas PTE, AL, a media xornada, cando temos o 30% da alumnado NEAE nas aulas? Por que obrigan o profesorado temporal a impartir materias afíns cando non son especialistas nesas materias? Como é posible que o profesorado coas mesmas funcións e horarios cobren distinto dentro da FP, por exemplo? Por que contan a maiores as prazas de procesos selectivos se están sendo ocupadas agora mesmo por interinos ou sustitutos? Por que non explican que despois de ter o salario congelado e as pagas diezmadas, as subas realizadas anualmente non cubren o IPC? Este 2026 vai acontecer exactamente igual. Por que o Goberno do Partido Popular precariza a contratación cesando o profesorado 30 de xuño, estafándolle os meses de verán?
Poden explicar vostedes por que non se aplican xa as novas ratios e o cómputo do alumnado NEAE en todos os niveis para desmasificar así as aulas? Por que non está o Partido Popular desdobrando aquelas aulas que superan a ratio e dotándoas dos docentes que se precisan? Por que publicitan un plan para desburocratizar os centros rebaixando tan só 4 horas por docente ao ano? É unha burla para o profesorado, señora Vázquez. Non pensa a Consellería devolver ao profesorado o horario lectivo consolidado en 2007 e contratar máis persoal para compensalo? Bueno, se vostedes contestaran realmente con honestidade estas preguntas, votarían a favor de toda a batería de propostas que traemos hoxe, pero sabemos claramente que non o van a facer. Pero, mire, será a historia quen os xulgue a vostedes, pero espero que todo isto sea bastante máis rápido e a cidadanía responda votando con B a vostedes dese goberno mafioso. Bueno, estamos quedando evidentemente sen profesorado, igual que estamos en médicos e igual que a sanidade, a educación é un servicio básico imprescindible para a cidadanía deste país, para os galegos e galegas. Gracias. Moitas gracias. Continuamos coa proposición non de lei do Grupo Parlamentario Socialista por iniciativa de don Aitor Bouza Manso e don Carlos López Font sobre a demanda ao Goberno galego da creación dun banco público de alugueiro en Galicia. A esta proposición non de lei rexistrou unha emenda o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para defendela a proposición ten a palabra o señor Aitor Bouza. Boa tarde de novo. Hoxe, dentro do Partido Socialista, traemos a debate unha proposición non de lei sobre un tema importantísimo para a cidadanía. Un tema básico para poder recoñecer un dereito fundamental, como é o dereito á vivenda. Un debate que realmente moitas persoas na rúa están agardando. Unhas medidas que realmente tantos mozos e mozas en Galicia están agardando, tantas familias que precisan dunha solución a todos os seus problemas en materia de vivenda. E por iso hoxe o primeiro que temos que facer é un análise de por que chegamos ata aquí e de por que o Partido Socialista propón o Banco Público do Aluguer. Chegamos ata aquí vendo no ano 2009, a ver se o Partido Popular mantén o seu discurso que tanto lle gusta de falar no ano 2009. No ano 2009, Feijóo promete sacar a la venta las viviendas vacías. El líder del PP quiere pactar la venta de las 60.000 viviendas vacías de Galicia. En Galicia registra el 6% de las viviendas desocupadas. Eso era o que decía o señor Núñez Feijóo. Entendo que, a día de hoxe, o Partido Popular de Galicia sigue defendendo o mesmo. Porque xa que lles gusta tanto este xogo de palabras que fan vostedes de tan mansiños nun lado e tan complacientes co outro, tan mansiños con Feijóo, pero tan combativos co goberno de Pedro Sánchez, que é o que intenta aportar os millóns para a vivenda. Feijóo manda e a Xunta de Galicia acata. Iso é o que vemos, pero realmente isto pasaba no 2009. O señor Feijóo creo que gobernou algún ano aquí. Que ocorreu cando gobernou o señor Feijóo? Pois la Xunta del PP construyó en 5 años 617 viviendas públicas, un 1.425% menos que en 2 anos do bipartito. Entre 2015 e 2019, Xunta de Galicia do Partido Popular, 20 vivendas. 2 anos de bipartito entre 2006 e 2007, 7.241 vivendas. Eses son os modelos distintos. Pero que fixo a Xunta de Feijóo de Rueda en 13 anos? Aínda así, aínda sumando todos eses anos, 7.241 do bipartito, en 2 anos, 13 anos do PP, 6.313.
Pois claro que chegamos ao 2025 cun problema de modelo e temos un problema moi grave en Galicia que temos que solucionar. Evidentemente, ese 6% de vivendas baleiras que había no 2009 respecto ao cómputo total do Estado, a día de hoxe en Galicia, as vivendas baleiras está en 506.351 vivendas. En España hai 3.800.000. Se dividimos Galicia entre España e multiplicamos por 100, nos dá o 13%. O señor Feijóo se quejaba no ano 2009 de que todo estaba moi mal e estaba o 6%. Hoxe é máis do doble e a Xunta de Galicia di que todo vai estupendamente en materia de vivenda. O desleixo absoluto da Xunta de Galicia en materia de vivenda é evidente. Todos os fondos que quedaron sen executar é o que demostra que hoxe cheguemos aquí sen vivenda pública. E por iso, todas esas medidas que se tiñan que ter feito durante todos eses anos non se fixeron e hoxe non temos vivenda pública. Ese é o problema de todos os mozos e mozas que a día de hoxe se queren independizar, de todas esas familias que realmente queren comezar unha nova vida e non poden pagar un aluguer. Ese drama social, esa emerxencia absoluta que temos toda a sociedade e que ninguén pode mirar para outro lado, pero menos a administración pública con competencias exclusivas na materia como é a Xunta de Galicia. Non pode mirar para outro lado, e iso é o que hoxe traemos aquí. Pero claro, é que a política do Partido Popular en materia de vivenda xa lle escoitamos aos seus voceiros. Dicía o señor Balseiro, creo que saben quen é, ilustre senador a día de hoxe, pero membro desta Cámara durante moito tempo. La Xunta construyó menos vivienda pública por los ocupas. Esta é a política do Partido Popular. Pero non se queda en Balseiro. El edificio más ecológico es el que no se hace. Javier Arias, delegado territorial da Xunta de Galicia en Lugo. Esa é a política do Partido Popular. Claro que é a máis ecolóxica, porque non a fan, claro que sí, pero a vostedes lle parece que esta é unha política de vivenda da Xunta de Galicia? E que é insultante ter que escoitar isto realmente duns mandatarios que din querer gobernar Galicia e que din querer a Galicia. Realmente un goberno que quere a Galicia e os galegos e galegas non pode permitir que as persoas que máis precisan da política para que as políticas públicas en materia de vivenda funcionen son os que máis atacan xustamente todos eses dereitos. E por iso temos que traer hoxe esta iniciativa, porque a longo prazo hai que traballar para facer vivenda pública, claro que sí, pero a día de hoxe temos que solucionar un problema no presente. A vivenda pública vai a tardar en facerse. Non imos a facer un chasquido de dedos e van a aparecer os pisos. Claro que non. Mentras tanto, temos que empregar os pisos que xa temos, a vivenda baleira que hai. E por iso nos propoñemos a creación do Banco Público de Aluguer. Claro que sí, que para iso, para un motivo de día de hoxe. Ante esta situación dramática que vemos, por que é dramática? É moi fácil de explicar. A Xunta de Galicia só no ano 2024 deixou sen executar no programa de acceso a vivenda o 70% dos fondos, rematado o ano. E veñen aquí a sacar peito e atacar ao Goberno de España. Pero como pode ser? Como pode ser que escoitemos a Xunta de Galicia que rexeita os 380 millóns que se propoñen dende o Goberno de España, a Administración con competencias na materia, deixa sen executar os seus fondos e os que lle venden do Estado e aínda por riba rexeita cando se queren poñer máis? Pero é que tamén sabemos e coñecemos a execución orzamentaria deste ano 2025 no que vai da metade do ano. O 95% dos fondos están sen executar. E aínda os membros do Partido Popular virán aquí a aplaudir a xestión que fai ao Goberno da Xunta de Galicia. Pois claro que non. Nós non imos a permitir realmente que isto siga así. El precio de los alquileres ha subido en un 27% en los últimos 3 años de Galicia. Isto é o que promove que necesitemos medidas inmediatas, medidas a curto plazo, como este Banco Público de Aluguer, que baixo a tutela da Administración Pública realmente o que permitamos é ter maior seguridade, tanto para os propietarios como para os inquilinos. Porque o que vamos a garantir é que se podan pagar as rendas por parte
dos arrendadores se solucione calquera problema que haxa nas vivendas e que os prezos non superen o 30% da renta media dispoñible. E, por suposto, que os contratos sexan de longa duración. Esta medida o que permite é corrixir un problema de inmediato. As vivendas baleiras que se podan poñer xa de maneira automática a todas esas persoas que precisan esta medida. Cando calquera diputado desta Cámara sae de aquí e ve que un mozo ou unha moza da nosa terra cobra 1.200 euros e ten que pagar 800 euros para poder sufragar o aluguer, realmente que podemos dormir todos e todas ben? Eu claro que non. Por iso hoxe traemos esta iniciativa. Pero, sobre todo, quen ten a competencia para facelo, que é a Xunta de Galicia, agardo que, como isto é unha medida en propositiva, sempre nos veñen aquí a dicir que o que facemos é vir a criticar. Hoxe traemos unha medida positiva, propositiva e para o ben dos galegos e galegas. Entendo que vamos a contar co voto favorable do Partido Popular. Gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Fernández. Boa tarde. Ben, as receitas únicas para contextos dispares non soen dar bo resultado. Por iso abordar a problemática da vivenda baleira dende unha explicación homoxénea e unha solución única para o conxunto do Estado é un erro histórico, que ten que ver a evolución do parque inmobiliario de Madrid, por exemplo, coa de Galiza. Nada a ver. Madrid, durante os últimos 20 anos, produciu menos vivenda do que fogares novos se constituíron, 200.000 novas vivendas fronte aos 250.000 novos fogares, mentres que en Galiza sucedeu a inversa, producimos 450.000 novas vivendas no mesmo período, máis do dobre do que en Madrid para menos de 200.000 fogares novos. As tendencias son totalmente opostas, mentres que unha reducía a súa oferta disponible, aquí o ratio de vivendas por habitante disparouse de 0,48 a 0,65 vivendas por habitante nos últimos 20 anos. Pero temos que escoitar, con todo, análises únicas, radiadas dende os grandes grupos de comunicación e políticos que nos ofrecen un guión escrito baixo prisma madrileño e que supostamente serían homologables para a nosa realidade. E non o é. Incluso se tomamos só os últimos 10 anos, é dicir, sen contabilizar o período previo da burbulla inmobiliaria e analizamos de forma illado o período de estancamento da construción entre o 2011 e 2021, houbo 14.000 fogares novos e 152.000 novas vivendas no noso país. E se facemos incluso un pouco máis de zoom e nos achegamos ás zonas máis densamente poboadas, as áreas urbanas, vemos como o incremento de vivendas segue estando por riba da evolución da demanda. E que sucede cando se construe por riba das necesidades? Pois que ven acompañado un aumento importante da vivenda baleira. Nos últimos 10 anos pasamos de 300.000 a medio millón, das cales 90.000 están nos 7 concellos máis poboados. Somos a comunidade autónoma con máis vivenda baleira a moita distancia do resto como consecuencia desa tendencia de desequilibrio sostida no tempo entre produción de vivenda e o seu uso. Por iso en Galiza é onde se evidencia con maior contundencia a febleza e a inconsistencia das teses da dereita dos grandes poderes económicos que machacan un mantra de que máis vivenda implica baixada de precios. En Galiza é onde mellor se ve que isto non é certo. Aquí máis vivenda non se transformou en vivenda máis barata nin en máis oferta disponible no mercado. Galiza é a constatación de que os factores que afectan ao precio da vivenda non se limitan á oferta, senón que son múltiples, teñen que ver cun cambio de modelo inmobiliario cara a extracción de plusvalías no aluguer, unha maior dificultade de aforro en endevedamento, especialmente das xeracións máis novas que lles bloquea o acceso á compra, un mercado inmobiliario convertido cada vez máis nun refuxo dos aforros por múltiples variables, a inflación, a baixa rendibilidade do sistema financiero ou a perda de investimento na economía productiva, que redunda en que a vivenda teña cada vez máis un rol especulativo. Tamén afecta ao trasvase de parte do mercado residencial cara ao turístico e a todo isto hai que sumarlle un déficit acumulado na produción de vivenda a precios asequibles, de vivenda pública, de vivenda protegida, consecuencia dos recortes do Partido Popular nesta materia. E cando non hai intervención pública que oriente o parque, o que vemos é que o mercado libre o que produce cada vez máis vivenda de alto standing e menos oferta asequible.
A abordaxe en materia de vivenda baleira ten que considerar todas estas causas e procurar solucións amplias con medidas complementarias. Por iso, dende o Bloque, propomos unha abordaxe integral, en primeiro lugar, apostando pola intervención pública e a intervención a través da adquisición pública de vivenda para que se incorpore ao parque público escaso que temos, o que nos permitiría reducir o crecente volumen de vivenda baleira ao tempo que se incrementa a oferta dispoñible para rendas baixas. Unha solución para agora, ademais, e non como plantea a Xunta de Galiza con pías que tardarán décadas en desenvolverse. Logo de insistirmos unha e outra vez en que é necesaria esa adquisición pública de vivenda, o Goberno galego anuncia agora unha única medida nese sentido, que é a peor que podían tomar: comprar baixos comerciais para ofrecelas como vivenda pública. Coa de vivendas baleiras que temos, cando Vigo e Coruña teñen cerca das 20.000 unidades, sendo as cidades do Estado con máis vivenda baleira, por que a Xunta de Galiza quere comprar baixos comerciais? Iso é ir en contra dun modelo urbano sostible de usos mixtos e iso é precarizar a vivenda pública. E esta é a xenda do Partido Popular, que primeiro dixeron que a alternativa era meter os menores de 36 anos en residencias para precarios en 30 metros cuadrados e agora queren que a vivenda pública para as persoas que menos teñen sexan a pé de rúa con condicións de habitabilidade degradadas en termos de ventilación, de iluminación e de privacidade. Primeiro recortaron esas normas de habitabilidade para poder convertir en residencias baixos que non cumprían as condicións mínimas de habitabilidade e agora promoven ocupalos, arrendalos como vivendas turísticas e como vivendas públicas para xente que ten menos recursos. Esa é a solución para que non dá lugar a un baixo comercial, sen importarlles o impacto que ten no modelo urbano e na calidade e a dignidade das vivendas. Señores do Partido Popular, levanten a ollada, paseen polas cidades. Hai milleiros de vivendas coas persianas baixadas agardando ser unha vivenda pública e digna para unha familia que o necesita. Por iso a nosa emenda a esta iniciativa incorporamos distintos instrumentos para favorecer que unha parte do que está construído e baleiro se transforme en vivenda pública e protexida, por exemplo, exercendo ese dereito de tanteo e retracto sobre vivenda protexida que se vende ou ampliando o dereito de adquisición preferente en favor da administración pública naqueles ámbitos onde hai un problema de acceso a vivenda. Porque a resposta ten que ser non só con programas de mediación en materia de vivenda baleira, sino coa intervención directa das administracións que permitan reordenar o parque construído. O Goberno da Xunta centrou todas as súas políticas de mobilización de vivenda baleira a ese papel de mediación entre propietarios e particulares e inquilinos en que se ofrecen beneficios a propietarios a cambio de algunha contraprestación. Todo iso en ter os programas unha xustificación común que é un mantra falso de que o problema da vivenda baleira é apenas a consecuencia do medo dos propietarios a alugar. Entón, segundo este razonamento do Partido Popular, o que hai que facer é quitarlles o medo con seguridade. Con esa idea, o Partido Popular se puxo en marcha programas que ofrecen seguridade, como o programa Vivendas Vivas, que pagaba seguros de impagos por destrozos da vivenda aos propietarios a través da mediación das empresas inmobiliarias. Cal foi o resultado? 36 vivendas movilizadas en 3 anos, o cal demostra que non é un problema de inseguridade, senón que hai outras causas que están detrás de que haxa milleiros de propietarios que non teñan a necesidade de alugar a súa vivenda e que teñen que ver co crecente carácter especulativo da mesma. Logo, o Goberno do Partido Popular tratou de quitarlles o medo aos propietarios ofrecéndolle beneficios. Con ese programa de Fogar Vivo ofrecen 16.000 euros para reformas e aprobaron tamén 9.000 euros de desgravación fiscal polas reformas e 500 euros polos alugueres. O que ofrece o Goberno galego son sempre medidas que se limitan a ofrecer beneficios extra aos propietarios. E a proposta do Partido Socialista encádrase no marco deste tipo de iniciativas de mediación, neste caso directa da Xunta, que reciba a cesión do inmoble e garante o pago das rendas. O que non aclara a iniciativa do Partido Socialista son as condicións que se ofrecerían nese banco público de aluguer ás distintas partes. E isto é fundamental porque temos experiencias xa comprobadas en que as administracións acaban soportando e favorecendo os incrementos de precio e vemos con preocupación que o novo plan estatal contemple a transferencia de ata 66.000 euros aos propietarios por cada vivenda que se ceda entre rendas, seguros e reformas. Un plan custosísimo para as arcas públicas cun beneficio público limitado.
limitado. En conclusión, a idea de crear un banco público de aluguer en sí non é mala como instrumento que sirva para dinamizar a oferta accesible, pero a pregunta é en que condicións e a que custe, e iso debería vir aquí o portavoz do Grupo Socialista e aclaralo. E sobre todo é xunto que outras políticas, ademais destas de mediación, porque o obxectivo debería ser desincentivar a especulación e non financiala. E cando só se ofrecen medidas que ofrecen máis beneficios para que os propietarios escollan entre cobrar moito no mercado libre ou cobrar unha chea de beneficios extra pagado con recursos públicos, o que se fai é alimentar o problema. Por iso é preciso establecer medidas que desincentiven tamén o uso especulativo da vivenda que levou a que estean desocupadas. É imprescindible, acabo xa, combinar políticas a intervención pública para a adquisición de parque público de vivenda. Segundo, gravar a vivenda baleira en zonas onde existe un problema de acceso para disuadir o propietario de manter o parque desocupado. E, por último, establecer programas de mediación como este banco de aluguer como alternativa cunhas condicións económicas moito máis axustadas en cuanto á rendibilidade e o custe do programa. Nada máis. Moitas gracias. O voceiro do Grupo Mixto renuncia á súa intervención e ten entón a palabra o voceiro do Grupo Parlamentario Popular, don Roberto Rodríguez. Grazas, presidenta. Boa tarde a todos. Sendo este o último debate da xornada, non queríamos deixar ir o día sen felicitar no meu nome e no do Grupo Parlamentario Popular a persoa ou persoas encargadas de seleccionar as iniciativas que o Grupo Socialista trae a este pleno. O acceso á vivenda e as axudas pola vaga de lumes. Felicitar e agradecer por darnos en asuntos de tal seriedade a oportunidade de confrontar dúas formas tan antagónicas de facer política. Por un lado, a das mentiras, os anuncios baleiros, as promesas incumpridas e as medidas populistas do Goberno central e de quen os apoia. Do outro, a política do compromiso, da palabra dada, dos orzamentos e dos feitos de Alfonso Rueda na Xunta de Galicia. Señorías de Partido Socialista e Bloque Nacionalista, chegan vostedes tarde e mal para abordar posibles solucións a maior das preocupacións que ten a cidadanía, tal e como acreditan todas as enquisas. Hoxe mesmo, Oxfam Intermón dinos que nada menos que case a metade da poboación, o 45%, afirma que a crise da vivenda lles afecta de xeito directo na súa vida, que ese impacto é máis pronunciado ata acadar o 73% entre quen non ten unha vivenda en propiedade, é que destes só un 14,4% se mostra optimista sobre a posibilidade de adquirir unha vivenda no futuro, mentres case o 60% o considera pouco ou nada probable. Chegan tarde porque veñen hoxe vostedes a instar a crear un banco público de alugueiro de Galicia a Xunta. Ben, señorías, teño unha importante exclusiva que deberían coñecer, pois rexistraron esta iniciativa con posterioridade. Por resolución do 3 de xullo de 2025, publicada no DOGA número 131 do 10 de xullo, a Xunta puso en marcha o programa Fogar Vivo, que precisamente ten por obxectivo axudar aos propietarios de vivendas baleiras a poñelas no mercado do alugueiro. O programa ten vantaxes tanto para os futuros inquilinos, o acceso a un prezo regulado, como para os propietarios, o acceso a diversas axudas. Non é o caso detallar hoxe aquí esas axudas e os seus requisitos e importes específicos, pero sí destacar que con límite de 16.000 euros por vivenda, abranguen axudas para facer fronte a custo da contratación dos seguros de falta de pagamento de rendas e seguros multirriscos do fogar, axudas para a adecuación e reparación das vivendas e unha axuda específica para o caso de que a vivenda se alugue a menores de 36 anos ou con fillos menores de idade ou con persoas dependentes ao seu cargo. Polo tanto, a Xunta ten en marcha un programa de movilización
de vivendas baleiras propio, unha iniciativa incentivadora non intervencionista para axudar aos propietarios a poñer a súa vivenda no mercado de alugueiro. Un programa que está a ser emulado xa por outras comunidades autónomas e mesmo polo Goberno do Estado no deseño dese novo Plan Estatal de Vivenda. Polo tanto, esta iniciativa non aporta nada a maiores sobre este programa, con independencia de que dende o Goberno do Estado, no ámbito das súas competencias, que si a ten, señor Bouzas, por teñen ata un ministerio, así que imagínese se teñen competencias, pois digo con independencia de que dende o Goberno do Estado se poderán adoptar outras iniciativas que aportaran seguridade xurídica ás persoas propietarias e inquilinas para poñer en alugueiro un maior número de vivendas. Pero logo de 7 anos gobernando en Madrid, uns co apoio de outros, os galegos xa saben que non será así, porque neses 7 anos todas, absolutamente todas as decisións que por acción ou por omisión teñen adoptado, lonxe de mellorar as condicións do acceso á vivenda, o que fixeron foi empeoralas. Bueno, imos ser xustos, con excepción de 4 persoas. Pablo Iglesias, Irene Montero, Jessica Rodríguez e David Sánchez sí que viron como, gracias a Pedro Sánchez, melloraban as súas condicións de acceso a unha vivenda accesible. Para estes 4, sí. Como dicía, chegan vostedes tarde, pero ademais é que chegan mal. Vostedes ou son incapaces ou o que é peor, non lles interesa identificar onde está a raíz do problema. Por que non hai pisos en alugueiro a prezos accesibles? Miren, un dos 10 mandamentos da Biblia populista é o de impoñer as verdades emocionais sobre os feitos verificables. Os feitos verificables os aporta o Observatorio do Alugueiro. Señorías, en España, máis do 93% dos arrendadores de vivendas tan só teñen un inmoble en alugueiro. Só o 1,3 teñen máis de 3 propiedades. A maioría deses propietarios son pensionistas de máis de 65 anos. A idade media é de 59. Máis do 75 deles residen en zonas urbanas de clase media. Só un 0,5% en barrios de luxo. E vostedes que fan? Pois vostedes, como vos populistas, identifican o culpable que ideolóxicamente máis lles interesa e impoñen a verdade emocional sobre o feito verificable. A culpa é dos grandes tenedores, a culpa é dos bancos, a culpa é dos ricos. E lexislan contra eles, pero realmente esa legislación cae sobre os ombreiros destes propietarios, maioritariamente pensionistas de clase media, cunha única vivenda en alugueiro. E así nos vai en España no mercado de alugueiro gracias ás súas políticas, señorías. Eses propietarios, o verdadeiro, non o especulador soñado por vostedes, teñen principalmente 2 preocupacións á hora de poñer en alugueiro os seus inmobles: os impagos e os danos ás vivendas. E que fan vostedes? Pois alimentar eses temores cunha legislación estatal que, en lugar de darlles seguridade xurídica, os desprotexe. E por iso, en apenas 2 anos, a súa lei de vivenda ten expulsado nada menos que 120.000 vivendas do mercado de alugueiro. E por iso, aínda que cada vez hai máis demanda e os prezos están en máximos históricos, os propietarios non se animan a alugar novas vivendas. E mentres, a lei antiocupas do Partido Popular leva 20 meses dormindo nun caixón do Congreso. Non hai medidas fiscais e administrativas para estimular a oferta. A intervención dos prezos a través das zonas de mercado tensionado desmotiva aínda máis ao propietario. E como resultado desta tormenta perfecta, ao inquilino cada día lle é máis difícil e máis caro alugar. Señorías, eu vivo na Coruña, a zona cero dos problemas do acceso á vivenda en Galicia. Lideramos solidamente os prezos da vivenda máis caros de Galicia, tanto en compra, 3.266 euros metro cadrado, como en alugueiro, 679 euros mes. Bueno, con unha excepción, saben que é máis caro que comprar vivenda en Coruña? Comprarlo a Sareb. A esa Sareb que ia a ceder gratuitamente 50.000 inmobles, a esa é todavía máis caro comprar que na Coruña. A igual que en Madrid, gobernan Partido Socialista e BNG. E que están a facer? Tratar o síntoma en lugar da enfermidade. Isto é, declarar a Coruña zona tensionada e perseguir como culpables da situación as vivendas de uso turístico. Apenas 1.400, mentre segundo o Observatorio Galego da Vivenda na Coruña hai máis de 20.000 vivendas baleiras. A igual
que Sánchez nada de axudas ou incentivos. Señorías, nin a zona tensionada, nin a criminalización, o direi ben, perdón, nin a zona tensionada, nin a criminalización das vivendas de uso turístico van a solucionar o problema do mercado do alugueiro. Nin o está a facer en Cataluña, nin o vai facer na Coruña, nin en ningún outro sitio, porque é como quen trata a febre sen tratar a infección. Reducen a oferta e incrementan o prezo. Os problemas serios precisan de solucións serias e as posibilidades de adoptalas aumentan se ao fronte temos xente seria. Xa ninguén creen a Sánchez, señorías, xa ninguén o cree. É o que ten tanto prometer e non cumprir. Alguén sabe algo das 200.000 vivendas que prometeu no 2023? Ou de alguna das 50.000 que ia ceder a Sareb? Alguén sabe algo? Alguén sabe algo? No 2024 o presidente Rueda comprometeuse a duplicar o parque público de vivenda en Galicia con 8.000 novas vivendas. Achegámonos ao Ecuador da legislatura cos deberes ao día e cun proxecto de orzamentos para 2026 que garante o impulso necesario para cumprir coa palabra dada aos galegos. Remato, reiterando o noso agradecemento por ternos permitido confrontar unha vez máis a política das mentiras e das promesas incumpridas de Pedro Sánchez e quen o apoia fronte á política dos orzamentos e dos feitos da Xunta de Alfonso Rueda. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Peche para o autor da proposición non de lei. Efectivamente, señor Rodríguez, temos que traernos aquí o debate porque a Xunta de Galicia realmente non lle importa o tema da vivenda. Senón, en vez de dicir que traemos aquí a debate un tema de vivenda, se xa o están a facer, non entendo porque a Xunta de Galicia non ven aquí a vanagloriarse dunha cuestión que realmente o Partido Socialista presentou no ano 2024. Polo tanto, alégrome que recoñeza que a Xunta de Galicia asumiu unha proposta do Partido Socialista e que xa a está a facer. E que, polo tanto, entendo que votarán a favor porque xa están a facer o mesmo que nos propoñemos. Pero bueno, é o de sempre. Veñen aquí a criticar o único que saben facer. Vimos aquí a ler os insultos a Pedro Sánchez. Pero das políticas que ten que facer a Xunta de Galicia, nada se di. Absolutamente nada. Unha mágoa que esteamos no Parlamento de Galicia. Unha mágoa que o artigo 27 do Estatuto de Autonomía diga que a competencia exclusiva do Estatuto de Autonomía de Galicia é da Xunta de Galicia en materia de vivenda. Voulle a recordar que temos unha Consellería de Vivenda, xa que vostede dio do Ministerio, recórdolle que aquí en Galicia hai unha Consellería de Vivenda. O digo porque ao mellor se esqueceron de que a súa competencia é esa, é traballar porque realmente todas as persoas que teñen un problema en materia de vivenda se lle dé unha solución polo goberno que ten as competencias. Pero a maiores de ter unha conselleira en materia de vivenda, voulle lembrar que teñen un presidente da Xunta de Galicia, porque tamén parece que se lles esqueceu. Porque o único presidente que vostedes recoñecen, e alégrome de que o fagan, é o presidente Sánchez, que sí, está traballando en materia de vivenda máis que todo o que fixo o señor Rueda en todos estes anos, que o único que fixo é normal que se rían, señor Trenor, é normal que se ría, pero vou a dicir o mesmo que lle dixo vostede ao meu compañeiro López Font, vou, por motivos de idade, non contestarlle, pero xustamente por iso, claro que vou a reivindicar o goberno de Pedro Sánchez, que é o que realmente está aportando os fondos que vostedes non executan. Iso é o que debería darlles vergonza. Que realmente a mocidade galega non ten os bonos alugueiro, non ten realmente vivenda digna en Galicia porque vostedes non a fixeron. Esa é a realidade. Despois de 16 anos de goberno, non hai vivenda pública en Galicia por culpa do goberno do Partido Popular. Moita risa, pero a risa non a teñen os mozos e mozas que non teñen como pagar o alugueiro. Esa é a realidade, e realmente o que teníamos que estar aquí é preocupados e preocupadas en vez de ríndonos dunha proposta en materia de vivenda. Como vamos a sair daqui e dicirlle a toda esa mocidade, a todas esas familias que necesitan unha vivenda digna, que vostedes o que están facendo é rirse de todos e todas elas que realmente necesitan vivir en dignidade? Iso é indecente.
quen realmente se rí dunha proposta en materia de vivenda ou da situación que existe en Galicia en materia de vivenda, non podemos calificarlo de outra forma que non sexa indecente cando é un goberno que ten as competencias para facelo. Do resto, poden seguir rindo, nós seguiremos reivindicando, e claro que sí, claro que vamos a seguir traendo propostas en materia de vivenda. E espero que xa que vostedes están con toda a razón do mundo nunha proposta que o Partido Socialista, o señor Besteiro, presentou no 2024 e vostedes agora están executando, pois por suposto que adoten de máis fondos, de máis cartos, pero sobre todo non só os pinten nos orzamentos, sino que os executen, os leven á práctica e fagan que por lo menos as políticas de vivenda podan ser unha realidade. Moitas gracias. Da emenda comentou... Respecto á emenda non a imos a aceptar porque realmente entendemos que as cuestións que se plantexan son cuestións importantes que efectivamente respecto ás vivendas baleiras se poden debatir, pero queremos que realmente a cuestión que hoxe se debate é o banco público do aluguer. Gracias. Moitas gracias. Pois rematado o debate desta proposición, suspendemos a sesión que será reanudada mañán ás 10 da mañá. Boa tarde noite a todos e todas.